Esto es una nevera. Una nevera. Pues a ver si luce la chaqueta, que es la que lo lleva. Bueno, ya estás. Sí, bueno, Nos falta Agustín. muy bien. Muy bien. Ya confinado. Sí. Pues entonces ya lo voy a mirar. Me lo acaba de decir Javier. Entonces es por mayoría. ¿Y quién es el que se nos fugó? Sarri. Lola. ¿Fue Lola la que se fugó? Sí. ¿Del pleno? Entró y salió. No, el pasado. Sarri. No, fue Friol. ¿Fue Friol? Sí. Se fue sin avisar. Se marchó y listo. Me dijo, me voy, ya me voy. Ese es muy bueno. Pues se levantó de costillas sin hacer ruido. Sí. Yo creo que es por lo que se fue por discreción. Como él. Más que por que no quisiera pasar. Así que, bueno. Vale. ¿Todo bien? Un poco estresada y un poco agobiada, pero... ¿Por qué? Porque tenemos mucho trabajo. E que sería a vida sin traballo? Para mí aburrida. Por eso, Buenos días. Voy a empezar el pleno. ¿Qué pasó? Gracias. Chao. Buenos días, interventora. Yo pensé que tenía esto apagado. Tenemos a ausencia de Agustín Ramón, está confinado, contacto con COVID. só disculpe. Vale, gracias. É negativo? Negativo, sí. Negativo. El primero. Falta el segundo. Ya se oye el pleno, ¿eh? Desde hace un ratito ya se oye.
Falta Castroverde. Castroverde. Ven aí. Vai. Bueno, buenos días a todos e a todas, señoras e señores deputados, funcionarios, medios de comunicación, público que nos acompaña. Imos dar comezo á sesión ordinaria do Pleno da Deputación Provincial de Lugo correspondente ao mes de outubro. Quero, antes de iniciar o pleno propiamente dito, disculpar a ausencia do compañeiro diputado do Grupo Popular, don Agustín Bamonde, que, por cousas do COVID, pois, daquele dá negativo, pero, vamos, ten que estar confinado e non pode estar aquí acompañándonos. Así que, pois nada, disculpámolo e que se atope ben. Moi ben, pois nada, con este desexo damos comezo ao pleno polo primeiro punto da orde do día, que é a aprobación se procede da acta de sesión ordinaria celebrada o día 29 de setembro de 2020. Hai algunha cuestión á acta? Non hai, por tanto, sometemos a votación. Votos a favor? Unanimidade. Queda aprobada por unanimidade. Gracias. Pasamos ao punto 2, que é proposta de aprobación se procede da adhesión da Deputación de Lugo en calidade de socia fundadora a Rede de Cidades e Territorios Creativos de España, de innovación colaborativa. Dictamen da Comisión, por favor. Fue dictaminada en la Comisión Informativa de Asuntos del Pleno correspondiente al 22 de octubre de 2020 y le corresponde al Pleno, una vez que viene informada favorablemente la propuesta presentada, para su aprobación. Muchas gracias, señora secretaria. Hai turno de palabra? Non hai, non? Nadie pide turno de palabra, por lo tanto, sometemos a votación a proposta de adhesión da Diputación como socia fundadora á Rede de Cidades e Territorios Creativos de España. Votos a favor? Unanimidade. Sí, queda aprobada por unanimidade. Punto número 3. Que a aprobación se procede da conta xeral do orzamento da excelentísima Deputación Provincial de Lugo e da Sociedade Urbanística Provincial de Lugo correspondente ao ano 2019. Dictamen da Comisión, por favor. Fue dictaminada en la Comisión Informativa de Economía, Recadación, Facenda Especial de Contas, correspondiente al día 22 de octubre del 2020, y vista la propuesta de la Presidencia, la Comisión Informativa de Economía informó favorablemente la propuesta y propone al Pleno su aprobación si procede. Muchas gracias, señora secretaria. Para expoñernos este punto, ten a palabra doña Mayra García. Moitas gracias, señor presidente. Bo día, señores deputados e señoras deputadas. A conta xeral da Deputación de Lugo e de Suplusa, correspondente ao ano 2019, é un documento que vostedes xa coñecen, os membros desta corporación, que tiveron a oportunidade de consultar e de estudiar, e ao que non se presentaron reclamacións, reparos nin observacións durante a súa exposición pública. Lembrolles que a conta xeral foi informada pola Comisión de Economía, Recadación, Facenda e Especial de Contas o pasado día 4 de setembro e permaneceu exposta ao público na Secretaría Xeral por espazo de 15 días máis 8. O anuncio de exposición publicouse no Boletín Oficial da Provincia do día 10 de setembro e transcorrido o mencionado prazo, como xa dixen, non se formularon reclamacións, reparos nin observacións á mesma, segundo se pode comprobar na certificación emitida para o Pleno e anexada a este expediente. A conta xeral foi informada novamente pola Comisión Especial de Contas o pasado xoves, o 22 de outubro, e unha vez aprobada en pleno será remitida ao Tribunal de Contas, co que concluirá o proceso de tramitación da mesma. Tal e como expón o Servicio de Intervención no seu informe á conta xeral, nesta anualidade, con motivo da pandemia, e segundo o comunicado da Intervención Xeral da Administración do Estado, que xa foi transcrito no informe da propia intervención desta Diputación o día 13 de agosto, os prazos relativos a este documento foron suspendidos durante o estado de alarma, decretado entre marzo e xuño,
e levantados tras a finalización do mesmo, de xeito que os prazos quedan da seguinte maneira: ata o día 8 de xaneiro do 21 para a aprobación do Pleno e ata o 22 de xaneiro para a rendición ao Consello de Contas. Desta forma, aprobando hoxe, día 27 de outubro, a conta xeral no Pleno, pois a Diputación de Lugo cumple amplamente con estes prazos. E por esta primeira intervención, nada máis, simplemente indicarlles que é unha foto fixa pois da situación contable da Diputación de Lugo a data 31 de decembro do 2019. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, doña Mayra. Señor Castiñeira. Gracias, señor presidente. Nada, moi brevemente, a aprobación da conta simplemente un acto administrativo obrigado. Nos imos absternos. O que si decimos é que a nosa abstención non se tome como un estar de acordo coa xestión administrativa e económica do Goberno da Diputación, porque xo dixemos reiteradamente, además, neste informe, novamente, se incumple a regla de gasto, a de estabilidade, como outros anos, pero sí que é certo que isto hai que enviálo nos plazos que pide a lei e simplemente darlle a noraboa ao traballo todo do Servicio de Intervención por presentala a tempo. Moitas gracias, señor Castiñeira. Don Efrén, quere intervir? Moi ben. Doña Mayra. Sí, indicar que neste momento precisamente non é cando se debe falar do cumplimento da estabilidade nin de a regla de gasto ou o cumplimento de OPEF que temos aprobado. Como vostedes saben, no seu momento, cando se aprobou o OPEF, foi precisamente por algo conxuntural. E, dende logo, agora vemos como o Goberno Central flexibiliza precisamente o cumplimento tanto da regla de gasto como da estabilidade orzamentaria precisamente para facer mellor fronte por parte das administracións públicas aos problemas derivados desta crise sanitaria e, por outra banda, que o cumplimento do PEF se fará unha vez cerrado o exercicio que estamos agora rematando. O cumplimento se ten que facer a finales do 2020 e, por outra banda, este Goberno xa adoptou medidas, como vostedes saben tamén, noutro o Pleno decretando a non disponibilidade de determinados créditos. Non obstante, como decía, este é un trámite administrativo e simplemente é iso, a foto fixa do estado contable a 31 de decembro do 2019. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Mayra. Señor Castiñeira, renuncio ao turno por moitas gracias. Perdón, que era un turno pequeniño, non dice? Sí, vale, moi ben, ten dereito. Simplemente unha pequena réplica. Evidentemente, o Goberno do Estado vai a flexibilizar a regla de gasto gracias precisamente ao traballo do Partido Popular que pideu innumerables veces esa situación. Tamén lle lo decimos, non se despisten, porque se coa regla de gasto estaban incumplindo e se gastaba máis do que se podía facer, evidentemente contrólense e teñan un pouquichiño de rigor á hora de elevar as contas provinciais. Claro que sí, claro que se fixe un plan económico financiero, claro que sí. E iso levou a levar partidas de gasto non disponible, o sea, creo que eran cerca de 1 millón de euros que están aí e non se puderon gastar para que todos os lucenses o pudesen disfrutar, simplemente pola mala xestión deste Goberno. Por lo tanto, quede aí e, dende logo, esperemos que cambien as cousas neste sentido. Moitas gracias, señor Castiñeira. Turno de peche, doña Mayra. Moitas gracias. Indicarlle que a verdade é que me sorprende que vostede, ademais que foi alcalde, veña agora co que nos acaba de dicir, non? Cando foi precisamente o Partido Popular o que nos creou precisamente este problema.
que é establecer tabla rasa para que todas as administracións, con independencia de que tiveran as súas contas saneadas ou non, pois poideran facer investimentos para mellorar a calidade de vida dos seus veciños, para poder facer infraestructuras, para poder ter maior dotacións públicas, non? En canto ao que se refire á nosa xestión, pois deixeme indicarlle que, como vostede sabe, pois os parámetros que se utilizan precisamente para calcular tanto a regla de gasto como a estabilidade orzamentaria non ten en conta os gastos financeiros precisamente pois derivado de operacións de crédito que se fixeron precisamente para mellorar pois unha boa parte da rede de estradas provincial, de aí foi ese desaxuste e non de unha mala xestión. Entendemos que é necesario endeudarse para mellorar as infraestructuras, mellorar as dotacións públicas e, en definitiva, mellorar a calidade de vida dos nosos veciños e veciñas. É para o que estamos aquí, todos e cada un de nós. Gracias. Bueno, por rematado o debate, sometemos a votación a conta xeral. Votos a favor? 13. 13 votos. Votos en contra? Ninguno. Non hai. Abstencións? 11 abstencións, incluída a do alcalde de Vicedo. Pasamos ao punto número 4, que é proposta de Goberno en demanda do pulo significativa a autovía 56 Lugo-Ourense por parte do Goberno nos vindeiros orzamentos do Estado. Esta iniciativa vai nos expoñer, neste caso, en nome do Goberno, o voceiro don Efrén. Grazas, señor presidente. Bo día ás deputadas, deputados, señores da prensa. Eu hoxe quería comezar desviándome un segundo do tema para mandar un saúdo e solidaridade ás traballadoras e traballadores de Alcoa e das filiales que este sábado estuveron manifestantes aquí pedindo solucións dunha vez para a planta de Alcoa e que se interveña e se poña a punto final xa a tantos meses de sufrimento e, polo tanto, estiveron aquí o sábado e desde o noso grupo queremos mandarlle esa solidaridade e sumarnos esa exigencia de que os gobernos lles den unha solución pronta a un conflito que xa dura demasiado. Ben, indo á proposta de goberno, como ben di o título, pedindo un pulo significativo a autovía 56 Lugo-Ourense, a naide que sea da provincia ou da zona sur se lle escapa a importancia que esta vía ten para todos os que viven ali. Van xa casi 20 anos de diferentes gobernos no Estado e siguen tendo que transitar os veciños daquela zona por a Nacional 540. É unha vía que está nunhas situaciones que a propia prensa describía que, dicindo, moita paciencia teñen que ter os condutores que utilizan a N540 para circular entre Lugo e Ourense. Son 90 minutos cheos de curvas, cambios de limitacións de velocidade, zonas de fochancas, retardacións da marcha polo tránsito de vehículos agrícolas, entradas e saídas desde numerosas entradas. Bueno, decía isto a prensa porque esa vía ten uns usuarios potenciales de 250.000 euros, 250.000 usuarios e 3.500 viaxes diarios e, polo tanto, creemos que o tránsito está máis que justificado para esa inversión. A día de hoxe só está construído un tramo de vía esta vía está chamada a vertebrar o sur da provincia. Polo tanto, nós o que pedimos é que saíron noticias en que se iba a priorizar, de alguna maneira, o tramo desta autovía que transista pola provincia de Ourense. Nós o que queremos que a de Lugo, que tamén é moi importante, incluso sería máis barata de levar a cabo e de executar, pois que non se deixe atrás, e por aí solicitamos ao Goberno do Estado que se priorice a autovía 56 nos próximos orzamentos do Estado con vistas a cortar os seus prazos de execución e solicitar ao Goberno do Estado que se licite en 2021 a obra de tramo correspondente ao intercambiador que unirá a 54 con a N540. Gracias, señor presidente. Moitas gracias, don Efrén. Polo Grupo Popular ten a palabra don Francisco Balado.
Perdón, don Javier Castiñeiro. Don Francisco Balada é o seguinte. Don Javier Castiñeiro, ten a palabra. Vale. Gracias, presidente. Bueno, esta proposta para o Grupo Provincial do Partido Popular non vai a negar que é unha proposta que aporta moitas máis dúbidas e inquedanzas sobre o compromiso que ten o Goberno do Estado sobre as infraestructuras, sobre as autovías da provincia de Lugo. Explícolles. O sea, primeiro, apórtanos máis dúda porque o Goberno do Estado leva 2 anos sin ter orzamentos, 2 anos sin consignar ningunha partida precisamente para estas obras e única e exclusivamente executando o que deixou feito o Partido Popular. O sea, en 2 anos que levan de goberno, nada de nada, porque nada tenen de orzamentos. Segundo, o ministro Ábalos, hai prácticamente un mes, avanzou que iban a sacar unha lei de sostibilidade, de mobilidade sostible, na que, en palabras textuales, dixo que se iban a priorizar as inversións que realmente sexan productivas. A verdade é que nos dá iso bastante medo, sabendo que estamos en unha provincia eminentemente rural, iso de xustificar a productividade para as inversións, pois a verdade é que plantexa bastantes dúbidas xa as que xa tiñamos deste goberno. E terceiro, en abril do ano 2020, o sea, hai uns meses, o Partido Popular no Senado, coa senadora Rosa Arza, con José Manuel Barreiro e con Manuel Varela, todos eles lucenses, pois solicitaron varias preguntas respecto ás tres autovías, non só a A56, sino respecto ás 3 autovías, a A56 Lugo-Ourense, a A54 Lugo-Santiago, incluído tamén o intercambiador, que non o vim falar moito, e a A74 autovía da Mariña. E o grave é que, bueno, nin se falou de datas nas contestacións, nin de compromisos, o cal nos preocupa bastante. Por outro lado, e cuarto, agora veñen vostedes, además, coa complicidade do BNG, para traer unha moción que non trae precisamente as 3 autovías, traen solo a A56. Nos queríamos que incluísen a A54 e a A74 nesta moción, sobre todo porque estamos en épocas de elaborar orzamentos e se pode malentender esta moción. Igual o señor Ábalos, os señores do Partido Socialista, lles deu un bombón envenenado. Tomen vostedes a A56, pero olvídense da A54 e da A74, que é o que vostedes están avanzando a día de hoxe. A situación da A56 a dixo vostede moi ben. Hai un tramo de 8,8 kilómetros entre Lugo e Ourense, concretamente entre a Barrela e San Martiño. O resto, incluído o intercambiador, están en proxecto. Pouco máis se fixo que o que deixou posto o Partido Popular no ano 18. A A54 Lugo-Santiago, que é importantísima, que está avanzada, pero está parada. Nos 28 kilómetros centrales, prácticamente, se van a vela, hai moi pouca actividade e queremos que precisamente se lle dé un pulo, como vostedes dicen, tamén a A54. A A54. E a A74 en Barreiros San Cibrao, está, como dixo o Partido Popular, en información pública o tramo máis avanzado, aínda que está moi avanzado, que se podría licitar no ano 2021, e o resto, en proxecto. Pedimos, como esta moción é moi escasa, vamos a propoñer unha emenda para que se poñan as 3 estradas, que entendemos que é fundamental. Esa emenda vai no sentido de que o Grupo Provincial do Partido Popular propón engadir a proposta 2 puntos. Un punto 3, que é solicitar ao Goberno do Estado que dote cunha partida orzamentaria suficiente no 2021 para a obra correspondente ao primeiro treito da A74 de Amariña, Foz Barreiros, e respete a planificación orzamentaria que tiña establecida o Goberno do Partido Popular en anteriores orzamentos,
para os restantes treitos de dita autovía, para seguir avanzando na tramitación dos correspondentes expedientes. E 4, instar ao Goberno do Estado para que axilice, como decíamos antes, os trámites necesarios para a execución das obras da autovía A54 Lugo-Santiago, correspondentes aos 28 kilómetros que faltan para a súa completa posta en marcha e funcionamento. Non queremos que pase como aos servicios ferroviarios, que despois todos son disculpas polo COVID. Non queremos que pase como pasou co AVE, porque retrasos innumerables e injustificados. Primeiro iba a ser a inauguración dese tramo, iba a ser a finais de primavera, así dixo o ministro Ábalos, agora parece ser que vai a ser a finales de ano. Benvido sexa, pero, sobre todo, pois que señan formales, especialmente que se cumpla esta petición, porque creemos que non se poden deixar atrás nin a 54 nin a 74 a autovía da Mariña Barreiro-San Cibrao. Moitas gracias, señor Castilleira. Polo Grupo Socialista ten a palabra don Pablo Rivera. Bo día, señor presidente, señoras e señores deputados. Ocupemos o lugar que ocupemos, ben sexa no goberno, ben sexa na oposición. Creo que queda patente que os socialistas de Lugo sempre nos posicionamos dentro da coherencia das propostas que se fan, e moito máis con aquelas que teñen que ver cas infraestructuras que contribúan pois ao desenvolvemento da nosa provincia, non? Fixémolo sempre, creo que agora non podemos deixar de facelo. Goberne quen goberne, non? Isto quero deixalo claro, nos estamentos superiores, porque o primeiro sempre é o primeiro. Digamos que o primeiro son os nosos veciños. E non sei se todo o mundo que hoxe está aquí pode decir o mesmo. A min pareceme moi ben o que di o señor Castiñeira, pero este é un exemplo da demagoxia que utiliza o Partido Popular en moitas ocasións, e a doble vara de medir. Isto quero argumentarlo, porque así dito poden parecer palabras baleiras, e gústame sempre tratar de argumentalo. Veremos moitos exemplos ao longo deste pleno desta situación que quero poñer arriba da mesa. Nos fixémolo apoiando a chegada do AVE, ca petición da Autoridade Portuaria para a provincia de Lugo, e facémolo agora de novo sumándonos a esta iniciativa de goberno, pedíndolle ao goberno do Estado, un goberno progresista que priorice a A56 que une Lugo con Ourense e incluso o intercambiador da A54 para os próximos orzamentos no próximo ano. Non? A ninguén se lle escapa, o decía o compañeiro do Bloque Nacionalista Galego, o papel que xogan esas infraestructuras como canle de comunicación ca meseta, pero tamén para a nosa provincia, non? E máis nos tempos que corren a hora de fomentar a mobilidade de persoas e a competitividade do tecido productivo, non? Esta proposta ten un dobre sentido. Digamos que, por un lado, ten tamén un carácter de recordarlle o Goberno do Estado, ver que para nós, para os socialistas, por riba de ideoloxías ou de certos intereses partidistas, está a defensa a ultranza da nosa provinza, pero tamén doutra recoñecer, ao final, que foi o actual Goberno Socialista en Madrid o que puxo de novo en marcha estas e moitas outras obras. Non me gusta moitas veces entrar no debate de e tú más, pero porque a xente ao final o que nos está demandando son solucións. Pero creo que convén, neste caso, explicar cales son os antecedentes, non? Porque a historia desta actuación e de outras moitas en infraestructuras ten un prólogo que escribiu o Partido Popular, máis ben un prólogo baleiro, un prólogo no que ao final non escribiu nada, non? Porque parece que a veces padecen de amnesia selectiva. A A56 estivo parada nada máis e nada menos que preto dunha década. Se revisan os papéis, prodúcese unha estrana coincidencia, ou non sei se tan estrana, pero ese período coincide co mandato amigo e galego do señor Feijóo e da ministra Ana Pastor. E nin o Grupo Provincial nin o Parlamento Galego pediron durante todo ese período nin unha soa proposta para poñer en marcha esta autovía. A min pareceme ben que o señor Barreiro e unha diputada do Partido Popular se acorden, pero é demasiado tarde, non? Que casualidade que agora se acorden desa circunstancia. Ten que chegar un goberno progresista para reactivar unha obra
que beneficia non só a provincia de Lugo, sino tamén a provincia de Ourense. Dúas provincias que, por a súa orografía, presentan, pois, ou precisan tamén melloras no trazado das vías que comunican para non estar ailladas, non? E por moito que digan, por moito que reneguen, por moito que traten de despistar a hora, por moito que se olviden selectivamente da realidade ya que é, e o pasado mes de setembro, cun goberno progresista en Madrid, é cando comenzan a circular os primeiros vehículos pola 56, entre o municipio de Lucense de Carballedo e Ourensán de Vilamarín, non? Total de 8,9 kilómetros que custaron cerca de 55 millóns de euros. E para que quede claro, non? Pois estas obras xa hai un avance nesa mesma presentación do propio ministro Ábalos, o cal se fixo referencia, de que van a continuar, non? Ademais, a marcha destas obras tamén hai que sumar outras moitas. Facía vostede mención a 54, presenta unha emenda, pero a 54, que é a que une Lugo con Santiago, camiñou a carón dos intereses electorais do Partido Popular. Recórdolle que quedaron paralizadas no 2011, se volven a reactivar no 2014, como digo, vaya casualidade, en anos electorais ou preelectorais, e volveron a quedar paralizadas ata que chega o actual goberno e deulle un impulso importante rematando o tramo Lavacolla e Arzúa, está a investir 38 millóns de euros ata nos 3 tramos pendentes co horizonte de rematala no ano 2021. Polo tanto, a min esta emenda, a verdade me parece que chega tremendamente tarde, non? Tarde, mal e arrastro. Así que, bueno, pois a estos todos os investimentos que vostedes le van facendo, decirlle que en maio de 2020 o Goberno do Estado tiña en marcha na rede viaria galega 21 obras por valor de 336,9 millóns de euros. E, ademais destes traballos na 56 e na 54 que vostede fai mención, estas obras tamén inclúen outras obras de reparacións en estradas de carácter nacional por toda a provincia ou investimentos de preto de 2 millóns de euros para decentar firmes en estradas da rede estatal lucense. Así que, unha vez máis, chegan tarde, non? Chegan tarde e é algo característico na súa forma de actuar, non? Tradicionalmente esta inacción tiña un colaborador necesario, que foi o Partido Popular de Lugo, que nin reclamaba obras cando gobernaba o Partido Popular en Madrid, nin as reclama ahora cando goberna na Xunta de Galicia. Así que, bueno, desta volta eu estou convencido de que ou moito me equivoco ou xa sei cal vai ser o sentido do seu voto. E suavizando unha expresión que facía Castelao, que ao mellor define bastante o que fixeron durante este período, que espero, os invito a sumarse a que cambie, e non se equivocaba moito, decía que a dereita só concibe unha patria artificial posta ao servicio dos seus intereses. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rivera. Segundo turno, don Efrén. Sí. Ben, eu quería comezar por unha coherencia que saliu na intervención do señor Rivera e do señor Castiñeira. É curioso que en febreiro do 18 hubo un movimento no sur da provincia liderado por algúns alcaldes para pedir e reivindicar a construción da 56 e, curiosamente, os alcaldes do Partido Popular naquela época non se sumaron. De feito, o titular da prensa o plantón do PP de Lugo desinfla a reivindicación da autovía 56. Quizás isto tiña que ver en que aquel momento quen gobernaba en Madrid era o señor Rajoy, non o sei. Terán vostedes que explicar, pero é o único que cambiou. En todo caso, nos congratulámonos por o que dixo que agora o Partido Popular de Lugo sí que non quede fora desa reivindicación. Pero sí que nos gustaría que o fixera sempre, goberne quen goberne, porque a provincia de Lugo necesita inversión, se necesita que se construyan esas autovías, este quen este en Madrid. Por lo tanto, nos sí que facemos ese chamamento a coherencia e agradecemos que o Partido Socialista este nesta proposta de goberno e está con toda a forza, que ademais non é que se suman a proposta nosa, senón que é conxunta, incluso estando gobernando os seus compañeiros en Madrid, porque consideran que hai que defender a provincia, goberne quen goberne. No referente á súa emenda, evidentemente, nós estamos completamente a favor de que se axilice a licitación da autovía A74 da Mariña. Para nós están ao mesmo nivel que a A56. Pero esta moción nos trouxemos a colación por a noticia de que se iba a priorizar no que ten que ver a 56 os tramos da provincia de Ourense e, ademais, na súa emenda
nós, hasta donde dio de licitación do primeiro treito da 74, estaríamos completamente a favor. O que non podemos compartir donde din que se respete a planificación orzamentaria que xa tiña establecido o Goberno do Partido Popular en anteriores orzamentos, porque iso é unha mentira. O Partido Popular o que fixo foi o abandono desta provincia no que ten que ver nesas inversións. Entón, nos con esa relación xa o teñen feito máis veces. Poñen algún punto que poderíamos compartir, pero despois meten unha louva a un goberno que foi desastroso para esta provincia e para este país. Polo tanto, nós con esa redacción non a podemos aceptar. Evidentemente, o compromiso deste goberno e do grupo que eu represento con a A74 é claro e público e veu máis veces aquí, pero claro, non nos vale que nos meta unha louva un goberno que foi desastroso no medio de reivindicar unha autovía. Gracias. Moitas gracias, don Efrén. Señor Castiñeira, segundo turno. Gracias, presidente. O sea, se vostede ten unha proposición, pois mirámola sin ningún problema. Pero tampouco se confunda, señor Castro. Facer política non é traer unha mascarilla aquí de Salvemos Alcoa. Eso está moi ben, todos o facemos, pero facer política é no Doga, é no BOE, que é onde o Partido Popular fixo sempre. E respecto ás infraestructuras da provincia de Lugo están aí. O sea, se vostedes, señores do Partido Socialista, fixeron algo estes 2 anos é porque o deixou o Partido Popular nos orzamentos, porque non foron capaces nin de aprobar un solo orzamento nestes 2 anos. Non fagan demagoxia, nosotros defendimos sempre, antes, despois e hoxe, vamos a seguir defendendo as 3 autovías. O fixemos sempre, recórdeno. E poden facer como fixo, o sea, iso lle lo pido, como fixo a Xunta de Galicia, que precisamente lle pideu o señor ministro que lle dé pulo, pero a todas as estradas de Galicia, pero neste caso tamén ás 3 que son da provincia de Lugo, que son importantes, non? Que son a A54, a A56, que traen esta proposición, e a A74, que é fundamental para a Mariña, precisamente, señor Castro, é fundamental para esa fábrica que vostede agora apoia, que trae a mascarilla, que se non se arranxa, se vostedes se negan, pois, dende logo, estaría facendo moi pouco. Antecedentes, fala vostede, señor Rivera, dos antecedentes. Sí, os antecedentes, xa lle digo, mire, na A8 estuveron gobernando o señor Blanco, precisamente un lucense daqui, que foi aquel que trouxo a autovía A8 polo Fiouco. Mire os antecedentes do Partido Socialista, que autorizou a A8 polo Fiouco. Por certo, autovía que pagou o goberno do Partido Popular e que rematou o goberno do Partido Popular. O sea, déixense de vender o que lles deixou o Partido Popular e súmense precisamente a esta emenda que facemos nosotros, porque, además, sería moi desconfiante que só se trouxera a A56 e se deixara de lado a A54, que é moi sencillo, que é tratar de resolver os problemas que ten e seguir poñéndolle partidas neses orzamentos, que parece ser que xa ten arreglados o Partido Socialista con Podemos, e tamén que se fale da autovía A74, o primeiro tramo de Barreiros Foz, que é fundamental e que xa está para licitar. De feito, están as expropiacións tamén avanzadas. Ese é o que nosotros pretendemos, o sea, ser máis ambiciosos, non se queden só na 56, nin no intercambiador, que é necesario, e o apoiamos, pero, dende logo, estamos á súa disposición, que, si quere, en 2 minutos arreglamos eso, quitamos do Partido Popular, pero, por favor, que conste nesta emenda o compromiso do Goberno do Estado coa A54 e tamén coa A74, ademais da A56. Gracias, señor Castiñeira. Moitas gracias. Don Pablo, ten vostede o segundo turno. Bueno, para rematar logo a miña intervención, seguindo a súa liña argumental, hai que chegar á conclusión de que o pouco que fixo o Partido Popular nos 10 anos que gobernou o señor Rajoy e a señora ministra se deben ao traballo feito por o Partido Socialista con José Blanco como ministro, non? Porque é a mesma teoría que vostede está a utilizar, o sea que ese argumento ten moi pouca solidez. Evidentemente, mire, por se vostede non o viu, cando se produce a inauguración dese tramo da A56, sabe cal foi a reacción da Xunta de Galicia? A pataleta.
E queixarse de que non fora invitada, de que era un proxecto que xa había manifestado o Ministerio o seu grandísimo interese. Bueno, preocúpase agora de algo polo que non se leva preocupado nos últimos 10 anos. Vostedes enmudeceron durante esos 10 anos. De verdade que é unha cuestión que creo que o Partido Popular ten que madurar, saber de que lado ten que estar. E os tempos demandan poñerse do lado daqueles que máis o necesitan, do lado de infraestructuras que sean necesarias para vertebrar unha provincia como Lugo. E sabe a través de que non fixo? Fixo a través da conselleira de Infraestructuras, a archiconocida Tel Vázquez, que de críticos demais sempre anda sobrada. Ahora, de quilómetros de execución na provincia de Lugo, se exceptuamos os territorios de Sangue Azul, ni uno, vai máis ben xustiña. Entonces, como dicía ao comenzo, son dous modelos diferentes. O que vostedes defenden, que xogan as agochadas cando lles interesan, e o que defendemos nós, que cando toca, cando a provincia toca, cando lle toca un debate deste estilo, é do lado no que nos temos que poñer. Neste sentido, a min pareceme moi ben a moción, pero vostede é perfectamente coñecedor desde que nos chegamos ao goberno que moitas destas cuestións se están poñendo en marcha, se redactaron os proxectos, que non había absolutamente nada redactado e que se van a reactivar as actuacións da autovía Lugo-Santiago. Entón, a min pareceme moi ben, pero escribir cartas aos Reis Magos, escribas calquera, todos o sabemos. O que pasa é que, ahora que estamos nestas dantas ansinaladas, os Reis Magos saben perfectamente cando un pícaro se porta ben ou se porta mal. E, dende logo, os socialistas desta provincia, o Partido Popular pode vivir cas milongas que queira, pero non nos vai enganar baixo ningún concepto. Porque este ano, evidentemente, poden dicir que fixeron, que van a facer, pero a realidade está que durante os últimos 10 anos pouco se fixo. Non fixo prácticamente nada o Partido Popular e aí están os datos. Estamos vendo que quen impulsa a autovía de Lugo a Santiago é o Goberno Socialista, quen impulsa a A56 inaugurando o seu primeiro tramo é o Goberno Socialista e seguindo nesta liña, xa lle digo que se vai a traballar na A74 tamén e na A54, como moitísimas outras infraestructuras nas que se está traballando. E para concluir, decía a conselleira que non haber sido invitada á inauguración era un desprecio institucional. A mí o que me parece realmente é que durante 10 anos o Partido Popular fixo un auténtico exercicio de escapismo e non é un desprecio institucional o que lle fixo os lucenses, sino un auténtico tomadura de pelo. Moitas gracias. Moitas gracias, don Pablo. Ten un turno de peche, don Efrén. Ben, eu quero que quedou máis que claro a necesidade de darlle ese pulo a 56 e porque o sur da provincia de Ourense, de Lugo, está moi castigado e toda a provincia. Eu xa lle digo, señor Castiñeira, que nós esta emenda así tal cual a redactou non a podemos aceptar, pero que non sei, pero eu non lle vou emendar unha emenda, entón non sei como quere solucionalo. Se fai outra proposta, podémola estudiar, pero así tal cual está, para nós non é asumible. Non é asumible esa louvanza aos gobernos. O goberno do Partido Popular, que foi un dos que deixou neste atraso a provincia de Lugo. Por lo tanto, nos sumamos, queremos pedirlle apoio a esta moción e decirlle que estamos completamente a favor de que se dé ese pulo a 74, e, feito o noso grupo, pedirá que se incluya nos orzamentos. Gracias. Con esta redacción non a podemos aceptar. Moitas gracias, don Efrén. Señor Castiñeira. Quería un proceso de minutos para intentar aclarar que se haga un acordo con esa pequena divergencia que tenemos para la enmienda. Pois un receso de 2 minutos. Oye, poñedos aquí nesta mesa. ¿Tienes la enmienda, presidente? No, tiña no móvil, pero aquí non. Espera a ver se aceptan un mensaje.
Se aceptan, xa pido eu copia. Pero tenemos que poner. Se aceptan, si non. Bueno, tamén, ainda que non aceptan, tamén, sí. Bueno, non te preocupes, que... Si Pablo me firma. Pablo, firma da conta xeral. E quero ser rápido. Expeditivos. Es que ahora hay que firmar el oficio. La presentaron. Bueno, reanudamos o pleno. Como vocero propoñente da iniciativa, non Efrén, nos dice vostede o resultado deste receso? Non Efrén? Que digo que como voceiro da proposta, se nos dice vostede cal foi o resultado do receso. Non se chegou a acordo, entonces vota. Non houve acordo. O sea que sometemos a iniciativa tal como está, non? De todas as maneiras, me dice a señora secretaria que sería bo que pase a secretaria a emenda, porque ten que reflexala na acta e non ten copia a señora secretaria. Por lo tanto, sería bo que non la faga chegar para que coste en acta, non? Bien, dito eso, de todas as maneiras, iba a decir antes unha pequeniña cousa. Cariñosamente yo digo, señor Castiñeira, que pena que teña vostede problemas de memoria. E que se olvide da visita a Cervo, cerquiña de Foz, onde a vostede, do ministro Soria, no ano 2012. Iso é anterior aos problemas que hai agora. Que prometeu o ouro e o mouro para a Alcoa, incluído o regulamento electrointensivo. Hai un vídeo que circula cas declaracións do ministro e do alcalde de Cervo. Cal foi o resultado das promesas do ministro do Partido Popular? Que cambiamos. Nada de nada. Así que debemos ter memoria, uns e os outros, todos debemos ter memoria. E cando un goberna, pois non fai o mesmo que cando está na oposición. Non fai o mesmo. Por tanto, iso afectanos a todos, señor Castiñeira. Ben, sometemos a votación a proposta do Goberno en demanda do pulo significativo da autovía 56 Lugorense por parte do Goberno nos vindeiros orzamentos do Estado. Votos a favor. Unanimidade. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto número 5, que é unha moción do Grupo Provincial Socialista para reclamar á Xunta de Galicia unha interlocución directa con alcaldes e alcaldesas e presidentes e presidentas en relación cos datos do COVID-19. Para expoñer a iniciativa ten a palabra doña Pilar García Porto.
Moitas gracias, señor presidente. Bo día a todas e a todos. O certo é que, cando pasado o día 5 de setembro, no discurso de toma de posesión do presidente da Xunta de Galicia reclamaba e ofrecía cooperación entre as diferentes institucións, fomos moitos galegos e galegas os que entendemos, e atrévome a decir que con moi bo criterio, que esas palabras levaban implícito un recoñecemento dos erros cometidos na xestión da pandemia por parte da Xunta. Ante a aparición de novos casos que xa apuntaban a unha segunda ola nesas datas que, por desgracia, se confirmou e estamos vendo día a día, parecía que Feijóo asumía a necesidade de cambiar as estrategias ante a pandemia. Algunha das súas palabras así o apuntaba: cooperación, que sempre é necesaria, volvese imprescindible na actual situación, foron, entre outras, as súas frases. Pero os ceses e cambios en consellerías ou áreas claves como a sanidade, a educación e a política social parecían, ademais, anunciar un cambio de actitude. Desgraciadamente, apenas 2 meses despois, non cumple. Os galegos e galegas comprobamos día a día que nada ten cambiado, que o presidente da Xunta, que multiplicou as súas aparicións televisivas arredor da campaña electoral, non ten agora tempo para saír e aclararlle aos galegos e galegas que está pasando coa pandemia, que o Feijóo que reclamaba ao Goberno central que tivera en conta as autonomías e hoxe o mesmo Feijóo que sigue despreciando as reclamacións dos concellos, dos alcaldes e alcaldesas que son responsables do poder local, que contemplan de novo como as canles oficiais de información se ven sustituídas polas noticias que aparecen nos medios de comunicación. Como sucedeu na primeira ola da pandemia, cos rebrotes da Mariña o pasado verán, os responsables do poder local, os alcaldes e alcaldesas, teñen que actuar ante esta pandemia cunha desinformación completa e vense obrigados a poñer en funcionamento e velar polo cumprimento de medidas que ninguén lles consultou e que moitas veces, alo menos, ou non coñecen ou non teñen claras de todo. Galicia, que foi o 15 de xuño a primeira comunidade en saír do estado de alarma, vese agora abocada, a finais do mes de outubro, a novas medidas restrictivas. Parece que aquelas presas por anunciar a boa nova de xuño tiñan máis que ver coas estrategias electorais do Partido Popular que coa excelencia das medidas adoptadas contra a COVID. A principios de xullo, a aparición de novos brotes na Mariña provocou unha reacción inadmisible das autoridades da Xunta. O Feijóo, presidente, que reclamaba competencias a Madrid durante o estado de alarma, deixou paso ao Feijóo candidato, que tentaba lavar as mans para manter unha imaxe de campaña impoluta. A solución? Decretar o peche de varios concellos, cargar aos alcaldes e alcaldesas co cumprimento das medidas, co argumento forzado de que eran autoridades sanitarias. En agosto, en plenas vacacións pos-victoria electoral, os brotes da residencia do Incio evidenciaban que non se tiña mellorado nada na atención aos nosos e ás nosas maiores. E, de novo, o Goberno autonómico, en funcións entón, estivo máis pendiente dos relevos e cambios que da saúde dos galegos e das galegas. Desde setembro, os alcaldes e alcaldesas veñen reclamando á Xunta información real sobre a evolución da pandemia. E información real son os datos numéricos por municipio. A propia FEN rexeitou publicamente o mapa de cores imposto pola Xunta de Galicia, ofrecido pola Xunta de Galicia, porque non permite aos responsables públicos contar coa información que necesitan para poñer en marcha as medidas. Ante esta pandemia, señores do Partido Popular, eu creo que non valen os colorines, o que fan falta son números e datos concretos para que os alcaldes e alcaldesas podan actuar e protexer os seus veciñas e veciños. O pasado 21 de outubro, fai uns días, tivemos unha nova que nos daba proba do xeito de actuar da Xunta de Galicia, que leva os xornais un día as medidas que o seguinte aproba no DOGA. Medidas que, segundo din os propios medios de comunicación, están guiadas polo criterio do Comité de Expertos que asesora a Xunta, e aínda que sí, nos parece ben que a Administración Autonómica actúe con un Comité de Expertos Sanitarios, o igual que o fixo o Goberno Central, entendemos que a existencia deste non cubre as estrategias de consulta e comunicación necesarias para loitar contra a pandemia. Por que non falan cos alcaldes, que son os que realmente están en contacto cos veciños? Poñemos un exemplo, o presidente do Goberno, a través da conferencia de presidentes, fala cos presidentes autonómicos.
Pero os presidentes autonómicos, neste caso o señor Feijóo, non fala cos inmediatamente seguintes, que son vostedes, non fala cos alcaldes. Por que fan isto? A Xunta de Galicia, que reclama colaboración no cumprimento das medidas, non fai esa oferta de colaboración desde o seu seo. A mellor colaboración pasa, sen dúbida, por escoitar de cerca os alcaldes e por ver cales son as súas necesidades. A Xunta debe actuar tendo en conta as cuestións que xa fomos aprendendo, é dicir, as residencias requiren de atención específica. Moitos centros de saúde están quedando sin médicos, ou polo menos sin médicos suficientes para atender a poboación. Podemos alongar esta lista, as dificultades do inicio do curso escolar, etc. Pero cumple tamén escoitar os sectores económicos, porque a epidemia, ademais dunha urxencia sanitaria, que o é un problema socioeconómico e temos que traballar xuntos para deseñar medidas pensando na súa eficacia real, non no impacto dos titulares. Por isto que lles acabo de dicir, propoñemos a este pleno, a través desta moción, primeiro, que se abra por parte da Xunta de Galicia unha liña de diálogo e colaboración permanente coa Administración local, Ten que cos rematar, concellos, doña Pilar. que teña en conta a FEGAN e, ademais, que se informe diariamente dos datos aos alcaldes e alcaldesas. Rematou o Moitas tempo. gracias. Gracias. Don Efrén, ten o seu turno. Ben, o noso voto, evidentemente, a esta proposta do Partido Socialista vai ser a favor, porque non entendemos ben cal é o sistema de información da Xunta de Galiza e o que sí que sabemos é de primeira man a inseguridade que eso xenera, non son os gobernos locais, que sí, pero tamén na propia cidadanía, porque moitas veces a falta de información sustitúyese por a rumoroloxía e iso é sempre moito peor. A Xunta de Galiza, mentras durou o estado de alarma, o primeiro estado de alarma, o señor Feijóo salía todos os días na televisión a decir o mal que facía o Estado Central e agora que ten as competencias escóndese e non está a actuar. Só está a poñer excusas en todas as competencias que ten e non informa e sigue escudándose, agora non sabemos en que, porque a pandemia en Galicia empeora, non aprendemos da experiencia nas residencias de anciáns, que sigue sendo unha situación completamente lamentable, e detrás desto cae falta de vontade de invertir na sanidade pública. E isto, mesturado con esa falta de información, fai que os propios cidadáns non sepan moi ben o que está pasando. Ni siquiera os gobernos locais poden informar os seus veciños, que calquera dos que están aquí, que son alcaldes, pero non son os alcaldes. Eu mesmo, como concelleiro da oposición en Sarria, moitas veces os veciños tratan de ter información con aqueles que temos algunha relación ca política e non podemos porque non temos máis información que ese mapa de colores que publica a Xunta de Galicia cada semana. Por lo tanto, nos creemos que iso é un erro, que ese oscurantismo que fai é que meter máis medo á población e máis inseguranza e creemos que os gobernos locais necesitan un respeto e, ademais, moitas veces para colaborar con a Xunta ou co goberno central nesta loita contra a pandemia é necesaria que esa información fluya, porque senón están a cegas e non poden actuar nin colaborar. Por lo tanto, nos creemos que a Xunta de Galicia ten que reaccionar neste tema e en outros moitos máis e deixar de escudarse, como sempre, que parece que cada vez que algo vai mal non que é competencia deles. Grazas, señor presidente. Moitas gracias, don Efrén. E polo Grupo Popular ten a palabra don Francisco Balado. Sí, bos días, señor presidente, señores deputados e demais persoas que se atopan. Bos días a todos. Ben, unha vez máis, o Partido Socialista traenos ao Pleno da Deputación de Lugo unha moción coa que se pretende chamar a atención utilizando a pandemia para facer política. Unha moción que responde á desesperación dunha forza política que logo das eleccións autonómicas quedou relegada ao terceiro posto na nosa comunidade autónoma e agora pretende recuperar espazo político pedindo actuacións que xa están en marcha. Miren, a Xunta de Galiza sempre tuvo en conta a administración local dende que se iniciou a pandemia. Vostede non o sabe, porque non é alcaldesa
Nunca estivo na administración local e o señor Castro tampouco sabe, por suposto, pero alcaldes e alcaldesas socialistas que están sentados enfrente saben perfectamente que dende que se iniciou a pandemia, a primeira administración en preocuparse polos concellos foi a Xunta de Galicia, foi da primeira da que recibiron material de protección, máscaras e hidroxel, e non así, nin desta Casa, nin do Goberno Central. Xa sei que iso non importa, e suscítalle risas, porque evidentemente, claro, como non forma parte do Goberno deles, pois algún nin o dixo que a recibira. Pero foi así, hai que recoñecelo. Os que somos alcaldes sabemos que a primeira administración en preocuparse polos concellos foi a Xunta de Galicia. Insisto, nin do Goberno do Estado, nin desta Deputación se actuou con tanta premura como se actuou dende a Xunta de Galicia. A actuación da Xunta na loita contra a pandemia caracterizouse sempre pola transparencia. Todos os días, non sei se o saben ou non, porque algúns parece que non queren consultar as páxinas web, todos os días se publicaban os datos da evolución da pandemia na nosa comunidade. Na páxina web da Consellería de Sanidade figuraban a diario nesta páxina o número de casos activos en Galicia e o seu desglose por área sanitaria, a situación dos pacientes positivos, os que estaban en UCI, en unidades de hospitalización ou en domicilios, o número total de persoas curadas e de falecementos, o número de PCRs realizadas, datos desagregados da situación en centros e residencias. Ademais diso, a Xunta ten operativa unha páxina web do Sergas onde se publican, entre outros, múltiples datos a incidencia do virus en cada concello, cos novos casos confirmados por PCR nos 7 días anteriores e nos 14 días anteriores. Pódese consultar en cada área sanitaria as cifras totais de pacientes con infección activa, os hospitalizados na data actual, cuidados intensivos a data actual, os curados, os falecidos, os contaxiados, os casos confirmados por PCR nas últimas 24 horas, as probas PCRs realizadas, as probas serolóxicas realizadas. O sistema de gráficos e mapas que vostedes critican é un sistema moi ilustrativo. Se se queren burlar del, búrlense ustedes. Eu vexo que a nivel nacional vostedes non fan nin nada semellante, pero nese sistema de gráficos e mapas pódense comprobar o número de persoas con infección activa, as curadas e falecidas, as diagnosticadas a través de probas PCRs, a porcentaxe de persoas infectadas, a de falecidos por idade, a porcentaxe de infeccións por test PCR realizados, a distribución de datos por hospitais, indicando as hospitalizacións e os cuidados intensivos, os niveis de alerta por concello nos casos confirmados por PCR, como dixen antes, nos 7 días anteriores e nos 14 días anteriores. Entón, ustedes deben concretar que información queren e que interlocución queren. Ás veces, eu creo que ustedes o que queren é que o presidente Feijóo os chame e lles diga: «Oye, alcalde, que tal? Todo ben por aí?» Sí, todo ben. Xa o dan por feito así. Eu creo que hai que ser serios á hora de traer propostas a este pleno. Dicen vostedes que a FEM rexeitou o sistema de mapas de colores. Home, sabendo quen preside a FEMP, pois é normal que rexeitara o sistema de mapas, pero en cambio queríanos embargar os aforros aos concellos. Carai para o presidente da FEM. Eso sí que chama a atención. E xa para rematar este primeiro turno de intervención, poñerlles de manifesto, a modo de resumen, esa interlocución que vostedes demandan xa existe. E vostedes ben o saben, sábeno perfectamente. O que pasa é que vostedes veñen aquí para facer ruído e para simular. Cuestión distinta é que, claro, vostedes non queren mirar os datos, ni se lles ocurre mirar os datos. Pero, se vostedes queren, poden ter datos e acceso a toda esta información que se lles está a dicir. E deixen xa de buscar o espazo político perdido, que é o consello que nós lles damos a través da presentación de mocións con falsos contidos, de pedir vacantes que aínda non existen, de pedir que se cubran vacantes que aínda non existen, de médicos que aínda non se xubilaron. Isto todo é populismo barato. Nada máis por esta primeira intervención. Moitas gracias, señor Balado. Doña Pilar, ten un segundo turno. Señor Balado, vostede, ademais de ler o argumentario que lle envían desde Santiago, minte. Minte porque, mire, os alcaldes e alcaldesas non están atendidos porque o presidente da Xunta, o señor Feijóo, durante a primeira ola da pandemia non se puxo en contacto, alo menos con ningún dos 7 alcaldes das grandes cidades galegas. Ata onde nós sabemos, tampouco con outros de concellos máis pequenos, a menos que o fixera con algún que nos descoñezamos.
Tampouco se puxo en contacto cos presidentes das diputacións. Non sei se co señor Baltar, ou mellor hasta falou con Jácome, non o sei. Pero o certo é que oficialmente nin siquiera contestou o ofrecemento que se lle fixo desde esta casa para dispoñer de espacios como poden ser as residencias baleiras nas que se podían albergar persoas que estivesen confinadas ou en cuarentena. O certo é que a primeira administración en repartir material non estivo moi atinada no reparto, nin foi a primeira, nin cubriu un porcentaxe tan alto da poboación como cubriu, por exemplo, esta Diputación, que ademais de achegar case a totalidade de unidades de mascarilla para a poboación, puxo a disposición dos concellos, que aí teñen ventaxa todos os concellos desta provincia, os fondos do Plan Único para que poideran invertilos en prevención, protección ou incluso en impulso económico post-Covid. Eso non o fixo a Xunta de Galicia. Polo tanto, aquí leccións e argumentarios do Partido Popular de Santiago, poucos, señor Balado. E as mentiras non teñen longo recorrido tampouco. Mire, agora Feijóo incumple de novo. Incumple de novo ante esta nova ola de contaxios porque volven á actitude que tiveron na primavera, a de non escoitar os concellos. Fixérono cando aconteceu o inicio do curso escolar. Negáronse a asumir o custe das tarefas de desinfección dos colexios e dos institutos. O argumento, xa desmontado polos xuristas, por certo, de que iso era parte das tarefas de limpeza. Home, por favor, o argumento xa se lle vía que iba a ter pouco percorrido. Os concellos galegos están gastando, e vostedes deberían de sabelo ben, dada a súa experiencia en xestión local, están gastando millóns en desinfección, mentras a Xunta de Galicia seguen sen achegar aos concellos parte deses 100 millóns de euros xa recibidos como parte dos fondos da loita contra o Covid. Polo tanto, señor Balado, se lle sumamos as axudas do Estado, as axudas neste caso desta Diputación, eu creo que, cando menos, vostedes terán que estar de acordo conmigo en que a Xunta de Galicia podería poñer un grauciño de area en materia de colaboración, pero sobre todo en materia de colaboración para escoitar os concellos e saber cales son as demandas reales e logo poder actuar, porque non o están facendo. E o señor Feijóo, dende logo, neste caso, non ten o oído fino. Non ten o oído fino. E eu sinto moito lamentar esta actitude da Xunta de Galicia, porque creo sinceramente que debería de estar á altura das circunstancias e vostedes aquí tamén. Graciñas. Gracias, doña Pilar. Don Efrén, segundo turno. Sí, ben, eu, señor Balado, eu non sei se esa boa circulación da información a que vostede se refire entre Xunta e Concellos é casos como que haxa un gromo e o propio goberno municipal se entere por a prensa de que hai un gromo no seu concello. Quizá eso é a súa relación idílica que ten entre a Xunta e os gobernos municipais, pero eso é a realidade, eso é o que está pasando. Nos creemos que, francamente, eso é moi millorable. Porque se para vostedes chega que un goberno local teña que ir unha semana pasada a clicar ali no seu territorio e ver de que color está o seu concello, home, podemos concordar que para unha páxina web, para a cidadanía e para ver como evoluciona os datos en xeral, pois pode valer, pero para como ten que reaccionar un goberno local ante un posible gromo e que medidas pode implementar e axudar a Xunta de Galicia, pois creemos que é moi millorable. E despois, home, entrar ao que presumiu. A máis vostedes son expertos en eso. O sea, presume de que a Xunta de Galicia, exercendo as súas competencias, naquel momento mandou unha pequena limosna de material sanitario aos concellos e calquera dos que están aquí e son alcaldes, a ver se poden tildar de outra forma canto material sanitario chegou e ven presumindo de facer o que ten que facer a Xunta de Galicia. O sea, hai que estarlle agradecido porque no exercicio das súas competencias mandou unha pequena mostra de material. Que, por certo, esta Diputación mandou moito máis e non era unha competencia propia, pero estamos moito reaccionando porque era unha pandemia mundial e aí sí que non hai que poñerse cada un nos seus marcos, pero presumir de facer o que ten que facer a Xunta de Galicia, vostedes son especialistas. Polo tanto, decía yo ao principio, fai falta máis información. Agora non sale tanto na televisión de Galicia dar a cara. Fai falta máis información e fai falta unha cousa clave e que o seu goberno se nega, que é investimento na sanidade pública.
digno todos os organismos internacionales, que loita contra a pandemia e con inversión na sanidade pública. E vostedes nin a están reforzando, senón que, como veremos despois, no medio dunha pandemia mundial e siguen horadando a sanidade pública. Por lo tanto, decirlle ao goberno do señor Feijóo que reaccione, porque estamos nunha situación moi complexa e el sigue sendo un telepresidente e buscando culpables noutros sitios. Moitas gracias, don Efrén. Señor Balado, segundo turno. Sí, gracias. Ben, dicirlle ao señor Castro e á señora García Porto o mismo ou semellante do que lles dixen antes. Miren, vostedes non estaban nos concellos. Pouca idea teñen da administración local. Eu podolles asegurar, e se non preguntenlle aos seus compañeiros e compañeiras, dende a delegación da Xunta de Lugo chamábase periódicamente, a min constame que o delegado chamaba naquel momento aos concellos dende que se decretou o estado de alarma. Isto simplemente é un dato para contrastar coas afirmacións falsas que fan o señor Castro e a señora García Porto. Pero, mire, señores do Partido Socialista, o problema non é a xestión da pandemia por parte da Xunta de Galicia, non. O problema é o Goberno do Estado. A Xunta de Galicia foi das comunidades autónomas, dos gobernos autonómicos nos que máis se traballou. Nin siquiera hai esa falta de coordinación cos concellos. O problema, claro, como digo, é o goberno que temos en España e temos que ser serios. Miremos o que di de nós a prensa internacional en Europa. En Europa e fora de Europa. Xornais como The Washington Post, The Bild, The Guardian, Le Monde, acusan ao goberno de España de actuar tarde e de levar a España a ser o segundo país en número de falecidos. Iso é o desagradable. E iso é a realidade que temos en Europa e como nos miran en Europa. E vostedes, os socialistas daqui da Diputación de Lugo, traendo ao Pleno da Diputación mocións para tratar de engañar aos veciños e veciñas de que unha das comunidades autónomas nas que mellor se xestionou a pandemia non se relaciona cos concellos. Voulles ler moi brevemente unha cita do xornal The Guardian. Cando Sánchez anunciou que aprobaría medidas extraordinarias al aplicarse el estado de alarma, tardó más de 24 horas en ponerlas en marcha, momento en el que parte de la población de Madrid y otras ciudades se había dispersado por todo el país. Y dice, España no se puede justificar en la cercanía con Italia, primer país en número de fallecidos por coronavirus, porque no hay fronteras terrestres con Italia, mientras que Francia, Suiza, Austria y Eslovenia, todos los países que lo están haciendo mucho mejor, sí las tienen. Esta é a realidade. Xornais como The Washington Post dicen de España que ha sido criticada por ser demasiado lenta para intervenir y exigir el distanciamiento social. Las autoridades españolas impusieron restricciones a los viajes fuera de casa hace poco menos de 2 semanas. Vostedes, cando a pandemia estaba arrancando en España, eu xa lle lo dixen en outros plenos, estaban moi preocupados polo bo resultado daquela manifestación que nunca se deberá ter convocado, non por controlar a pandemia. Pero, bueno, esta é a triste realidade que temos, señora García Porto, unha realidade que vostedes tratan de ocultar, cubrindolle as espaldas ao señor Sánchez para esconder a súa incapacidade, presentando mocións inventadas e falaces, porque o que está claro é que onde gobernan vostedes o que hai é un imperio da desidia, é o desorde. E, en cambio, en Galicia houve preocupación todos os días. E xa por rematar, non imos apoiar esta moción, porque isto non responde á realidade. É porque as medidas que vostedes solicitan xa levan tempo funcionando. Ten que rematar, que se acabou o tempo. Pois gracias. Nada. Moitas gracias a usted. Como decía que iba a rematar, digo sí, porque se acabou o tempo. Bueno, pois para pechar ten un minuto a señora Porto. Decía, señor Balado, que o problema é o Goberno central. O problema é negar a evidencia. Ese sí que é o problema. Vostede insiste en que o señor Feijóo estableceu contacto cos alcaldes e eu creo que non ten o listado completo. Debeu de chamar algúns na máis, porque o resto non os chamou, os das 7 grandes cidades non os chamou, presidentes das diputacións non os chamou, aquí hai un montón de alcaldes. Eu casi me atrevo a pedir que levanten a man os que recibiron unha chamada da Xunta de Galicia para darlles información, señor Balado. E ao mellor non salen os colores. Claro, non se pode pedir aos demais que fagan o que un non fai. Mire, o señor Feijóo, cando estábamos con mando único, pedía as competencias. E agora que ten as competencias, dispara para arriba e para baixo. O exemplo, vostede, que aquí se atreve a disparar contra o Goberno central, porque evidentemente non vai a disparar contra os seus alcaldes compañeiros, que xa o fan directamente dende a Xunta de Galicia, ponéndolles toda a responsabilidade aos alcaldes. Eu, na máis, lle vou a contar un exemplo para que se dé conta
da evidencia. En Antas de Ulla temos varios casos de positivos. Algúns deles coinciden na miña comunidade de veciños. Gracias. Amablemente, o alcalde se presentou e nos preguntou que facemos. Moitas gracias, señora Porto. Teñen que me centrarse ben nos tempos que teñen. Todos. Ben, eu antes de someter a votación, señor Balado, de verdad que creo que hai que aclarar algunhas cousas. Creo que hai que aclarar algunhas cousas. Usted tirou de manual, e me parece moi ben, só faltaría nunha democracia, cada un di o que quere, e moito máis se está sendo portavoz do seu partido. Pero eu non quero, como alcalde, que a mí me chaman o señor Feijóo para preguntarme que tal se vai para mañá. Non o necesito. Entre outras cousas, porque levo 4 anos esperando que me reciba, cando lle pedí unha cita por escrito en Norma, contestei hoxe. 4 anos. O segundo alcalde da provincia de Lugo. 4 anos. Está por escrito registrado o documento. E digo eu, como Forte será tan interesante como outros concellos que si recibe do Partido Popular. Digo eu. Pero, mire, desta casa falaba vostede que desta casa os concellos non habían recibido. Mire, desta casa os concellos recibiron máis que da Xunta. Fíjose o que digo, máis que da Xunta. E con moito menos para Fernalia. E se temos en conta as competencias que ten cada quen, que a Diputación non ten competencias, a Xunta sí, no Estatuto de Autonomía. E se temos en conta os orzamentos da Xunta e os da Diputación, é que non hai color, señor Balado. Non hai color. Mire, eu son alcalde como vostede. E, dende logo, ao Concello de Monforte non lle facilitaron información directa ningunha. Ningunha. Así que non veña dicindo que se chamaban porque non é verdad. Sabe cando ocurriu algo así? Cando houve brote en Monforte, que saliu en todos os medios de comunicación, eu tive que falar co conselleiro saínte, co señor Almuiña, co cual lle quero agradecer, eu digo públicamente, o comportamento que tivo, falo co señor Almuiña e el me dice que, mentre dure o brote, diariamente o Concello de Monforte vai recibir información directa de algunha persona do Sergas. E así foi. Durante o tempo que declararon aberto o brote, todos os días, pola tarde, chamaba o xerente da área sanitaria Lugo, Burela, Monforte, o señor Ares, chamaba a teniente alcalde do Concello de Monforte para darlle os datos, todos os días. Cando deron por superado o brote, acabouse a comunicación e nos volvemos a recuperar. Non temos información ningunha desde entón. E, mire, voulle poñer un exemplo, señor Balado, de verdade, da transparencia de vostedes. Isto ocurriu agora fai uns días, recientemente, estes días, pero é conveniente que o sepa todo o mundo. Mire, esta institución, a Diputación de Lugo, todos que estamos aquí conformamos a Diputación de Lugo, tivo unha moi boa noticia, que foi aceptada na Transrománica, que unhas rutas do románico do Consello de Europa. Do Consello de Europa. Non de nadie que pasaba por aquí, non, do Consello de Europa. Do que forman parte 9 países e 12 rexións. E foi aceptada por unanimidade. É dicir, que hoxe, afortunadamente, a Diputación de Lugo forma parte da Transrománica do Consello de Europa e eu creo que é unha boa noticia para todos. Creo que é unha boa noticia para todos. E eu creo que tamén era para a Televisión de Galicia, porque, mire, se pensaron que era boa noticia, que nos chamaron para interesarse por ela e que fixáramos unhas declaracións. Sabe o que ocurriu? Que tan pronto se lle dixe á Televisión de Galicia que as declaracións as facía o presidente, aos 10 minutos se chamaron dicindo que non me interesaba. E non sacaron a noticia. Unha noticia a nivel europeo. Que en España só hai 2 sitios máis que forman parte da terra románica, que é Santo Domingo de Sil, os Emburgos, e o casco histórico de Zamora. Esa é a transparencia de vostede, señor Balado. Dígalle ao seu presidente que si é tan transparente, quere informar con claridade, con transparencia, pois, hombre, que informe con transparencia tamén de todas estas cousas que nos afectan aos lucenses, porque esta afecta ao conxunto da provincia e á institución provincial. E logo, mire, usted recordará como a mí que cando se declarou o estado de alarma co mando único, o señor Feijóo todos os días salía en roda de prensa a criticar o que proponía Madrid e a reclamar para así recuperar rapidamente as competencias. Desde que recuperou, non saliu ningún día. Despois mandaba o conselleiro ou outro de terceira fila. Ni un día.
E agora que volve a haber un estado de alarma que o pediron os presidentes de Murcia do Partido Popular, o presidente de Castilla y León do Partido Popular, etcétera, etcétera, agora volve a salir, dicindo que é unha locura. Pero sabe o que pasa? Que en Galicia, mentre el gobernou e ten competencia a él, Galicia ten moito máis que na primeira ola, moitísimos máis casos. E esa é a gestión do señor Feijóo. Eso hai que dicirlo así. E usted pode vir aquí e contarnos milongas, as que queira. E, desde logo, Washington Post e o Guardian, por favor. Hombre, se quere poñer aquí de exemplo a Trump, pois vale. Aceptamos pulpo como animal de compañía, estupendo. Pero, home, poñer de exemplo o país que ten máis casos do mundo, máis mortos do mundo, en Inglaterra, que están asumando a 50.000 por día, oiga, esos son os exemplos do Partido Popular. Home, se é así, entón falamos lenguajes moi diferentes, falamos lenguajes moi diferentes. E eu creo, señor Valado, que vostede mesmo está interpretando un papel, pero a manifestación da que vostede fala, eu creo que se refiere a outra, refiere a de Colón, co PP, con Vox e con Ciudadanos. Moitas gracias. Sometemos a votación a iniciativa proposta por doña Pilar García Porto. Votos a favor? 13 votos a favor. Votos en contra? 11 votos en contra. Queda, por tanto, aprobada esta iniciativa. Pasamos ao punto número 6, que é unha moción tamén do Grupo Provincial Socialista para reclamar á Xunta que cubra a praza de médico vacante por xubilación no Concello de Osaviñao. Para expoñer a iniciativa, tamén a palabra a doña Pilar García Porto. Ben, pois, continuamos entón e deixando a un lado o que recollen os medios internacionais, vamos a centrarnos no que recollen e demandan os galegos e galegas, en este caso a falla de médicos e a decadencia da sanidade pública é algo que, por desgracia, temos que abordar e evidenciar con demasiada frecuencia nos debates deste pleno, sobre todo cando falamos de atención primaria no medio rural. E hoxe nos toca o Concello do Saviñao, na Ribeira Sacra, a cal se refería fai un momento por unha boa nova que a Televisión de Galicia parece que non considerou tan boa ao saber o orixe da mesma. É un bon exemplo da realidade do rural lucense este concello, da nosa Galicia interior. Poboación de menos de 4.000 veciños, espallados en case 200 km cuadrados, unha densidade media moi baixa, por debaixo dos 20 habitantes por kilómetro cuadrado, 29 parroquias, máis de 300 núcleos de poboación. Vamos, un bo exemplo da dispersión e do envellecemento da poboación do rural. Dispersión e envellecemento que exixen un esforzo á hora de deseñar o mapa dos servizos públicos e poder así garantizar a calidade dos mesmos, especialmente no que se refire á sanidade pública. En Osaviñao, que se conta con un centro de atención primaria en Escairón, na súa capital, no que veñen prestando servizo 3 médicos de atención primaria e un pediatra, aos cales se suma o médico que atende no consultorio de Currelos. Os veciños e veciñas deste concello pois mostran a súa preocupación ante a xubilación dun dos doutores que pasa a consulta no centro de Escairón. E isto amosan a súa preocupación pola actual política do Sergas de aproveitar as xubilacións para facer recortes de persoal. Ca dotación actual de 4 médicos, neste caso, os veciños e veciñas contarían con un doutor para cada 937 pacientes. A reducción eleva o ratio a 1.250 pacientes por doutor, que se acerca aos topes de doentes de 1.300-1.500 que aconsella a Sociedade Española de Médicos de Atención Primaria. E a verdade é que isto non se entende, porque o que habería que aproveitar para reforzar, é dicir, para cubrir esas plazas, e que na situación que estamos, pois contasen con máis médicos, se cabe, no medio rural e con ese envellecemento da poboación. Ademais desa valoración dos ratios, que ten que ser matizada ao abeiro dos consellos da Sociedade Española de Xeriatría, que fixa os criterios específicos de atención a pacientes en idade avanzada por encima da media e que considera o tempo ideal de consulta de media hora, aquí estamos falando de que lle dedican aproximadamente 5 minutos. Polo tanto, as contas non saen ben, señores do Partido Popular. Pero é que, ademais, hai que sumar o que xa dixemos, a poboación maior e a dispersión no medio rural.
E tamén a pegada do COVID neste momento, que nos obrigaría a reforzar a sanidade, non a reducir os servicios. O propio presidente da Xunta insiste nas negociacións co Goberno central na necesidade de ter en conta o envellecemento e a dispersión á hora de avaliar o custo real da sanidade galega, pero, desgraciadamente, o que reclama coas súas palabras a Madrid o nega cos seus propios feitos en Galicia, onde unha década de goberno de Feijóo sáldase con recortes no presuposto e coa perda de máis de 900 camas de hospital e máis de 1.100 profesionais menos na atención primaria da nosa comunidade. Nos hoxe, o Grupo Provincial Socialista, amosamos de novo, como fixemos en ocasións anteriores, o noso rexeitamento á política de recortes da sanidade pública que se están aplicando por parte do Partido Popular galego, especialmente no medio rural. Entendemos que a práctica de convertir esas xubilacións en recortes supón non só unha merma nos servicios que reciben os veciñas e veciñas, senón tamén un desprecio hacia os profesionais da sanidade, que van a ver, cando se xubilen, como lle deixan un peor servicio aos pacientes que atenderon durante toda unha vida profesional. Polo tanto, nós o que pedimos, e aproveito agora para centrarme no tema do Sabiñao e saudar os veciños deste concello e concelleiros que nos acompañan, pedímoslle á Xunta de Galicia e aos Sergas que se cubra esa plaza de médico que vai quedar vacante por xubilación no concello de Sabiñao, que se poña fin á política de recortes da sanidade pública galega dun xeito especial da práctica que converta as xubilacións en perda de prazas, que se elabore tamén un plan de avaliación real das necesidades da sanidade rural galega, tendo en conta ratios como poboación, dispersión, envellecemento ou tamén a pegada do COVID neste momento, e entendemos que este plan tería que ter como un horizonte de mínimos que sería a recuperación das plantillas tal e como se atopaban no ano 2009, é dicir, un pouco antes de que vostedes chegaran a tomar medidas de recortes dende o Goberno de Galicia. Nese sentido, levamos falado moito neste pleno e lles pediría que non só pensen no Concello do Sabiñao, sino en moitos dos concellos nos que vostedes son goberno e que en calquera momento se poden ver na mesma situación. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Porto. Doña Lola Castro, ten a palabra en nome do Grupo Popular. Encenda o micro, por favor. Perdón, moi bons días, presidente, diputadas, diputados, medios de comunicación e público en xeral. Ben, nós nesta moción vamos a pedir que se poda votar por puntos, porque, bueno, entendemos que o punto número 2, pois seguimos na mesma historia de sempre de ataque ao goberno autonómico. Non obstante, tamén vamos a presentar dúas enmendas, in voce, unha de supresión do punto 2 e outra de emenda de adición que di o seguinte, que se cubran todas as prazas de médicos vacantes nos concellos da provincia onde sexa necesario. Non podemos entender este localismo nun só concello, e máis, nun concello que conta con 4 facultativos e onde están adiantando un problema que nin sequera está encima da mesa. Dito profesional que nomean, nesta moción nin sequera se xubilou. En todo caso, o Sergas en ningún momento dixo ou insinuou nada de que dita praza se fose a amortizar. Non entendemos esta maneira de actuar cos tempos que corren. Alarman a poboación, facendo pronósticos catastrofistas que só crean incertidume. Como onte mesmo lles contestou o Sergas, esta praza, cando se xubile o facultativo, cubrirase de acordo a normativa establecida. De todos é sabido que, ademais, o Sergas está a construir nestes momentos un centro de saúde cun orzamento de máis de 1 millón de euros. Obras que comenzaron en maio de 2009. Por iso, vir cunha moción destas características localista nun concello onde se está invertindo en sanidade bastante máis que en outros, que igual si necesitan máis médicos ou que se deixen facultativos pola noite, xa que, como no caso do Courel ou a Fonsagrada, por dicir algúns, temos moita dispersión xeográfica, idades tanto ou máis avanzadas, e temporais que deixan ailladas varias aldeas no inverno. Por iso creo que traer esta moción para crear alarma é non ter alturas de miras. Añadir
que se cubran todas as prazas dos médicos vacantes nos concellos da provincia onde sexa necesario é algo máis que obvio. Pensar só no Sabiñao, que ademais non existe dito problema, repito, é ter pouca altura de miras. Vou darlles algúns datos de finais do ano 2019, porque o que agora se está invertindo en sanidade co COVID creo que sería difícil de calcular. Todos sabemos que se están indo todos os presupostos para a sanidade e que todo será pouco. Miren, a finais do ano 19, Galicia converteuse na quinta comunidade autónoma con maior gasto consolidado en sanidade. Adicouse máis do 40% do orzamento da Xunta de Galicia, casi 4.000 millóns de euros. Tívose máximo histórico en intervencións cirúrxicas, máximo histórico en consultas e un máximo histórico en trasplantes. Estes son datos comprobables, con números e rexistros. E digo eu que, como alcaldesa, de todos é coñecido o descontento que teño tanto cando gobernaron vostedes como o bipartito, que xa só nos deixaran un facultativo no Caurel para 2 centros de saúde que están a 15 kilómetros un do outro e que así e todo temos aldeas a 30 kilómetros do seu centro médico de referencia, por unhas estradas provinciais que xa me gustaría que fosen revisar. Algúnha leva máis de 10 anos sen mantemento. Pero tamén reclamamos ao Goberno actual que seguimos a facelo coas gardas médicas nocturnas, algo imprescindible para zonas como as nosas. E digo isto porque non veño aquí a decir que todo está ben, porque non é certo, oxalá. Pero sí se fixeron cousas boas. Salgan dise catastrofismo. Fai nada, pois o Lucas Auguste recibiu un premio. Supoño que será que non se está facendo todo mal. Votedes mesmo se delatan traendo unha moción de un sitio concreto, onde non existe o problema, e onde o Sergas está investindo neste momento, neste mismo intre, cun novo centro médico. De todos é sabido a falta de médicos, de familia e pediatras aos que está sometida non só Galicia, senón toda España. Está claro que para mellorar isto se necesita a implicación de todas as administracións públicas e máis co que estamos a vivir, onde os cambios que se precisan o modelo organizativo só serán posibles dende un diálogo onde o traballo colaborativo das administracións, os profesionais e a cidadanía. Entón, póñanse a traballar dende o seu partido e deixen de decir cada día unha cousa diferente. Sí. Moitas gracias, señora Castro. Don Efrén, seu turno. Gracias, señor presidente. Bueno, eu teño que saírme un segundo outra vez do tema debate e que eu fixen decidín a non deixar pasar estes comentarios que se fan a veces en institucións públicas, a veces en bar, e é que para o meu asombro, ainda que parece que o Partido Popular quixo alexarse un pouco de vos, hoxe o señor Valado volveu poñer o foco dunha pandemia que afecta a todo o mundo, unha pandemia mundial, na celebración do 8M. Non hai nada máis ideolóxico e máis que vaya en contra do discurso feminista que poñer o foco dunha pandemia mundial non as manifestaciones que se produciron no Estado español, pero que ese mismo fin de semana estaban os estadios cheos, hubo congreso de voz e, polo tanto, eu négome a que eso quede como un comentario sin máis e sin menos. Se vostedes están en contra do movimento feminista, díganlo, pero deixen xa Partido Popular, vos e toda a dereita, de repetir a matraca do 8M, porque isto é unha pandemia mundial e esas manifestacións o único que fan é loitar polo feminismo. E eu non estou disposto a que nadie o diga nun estamento público e quedarme calado. E disculpai por salir do tema, pero eu creo que non se poden deixar quedar como meros comentarios ou pés de páxinas. Ben, ante a moción, señora Castro, eu non lle vexo ningún problema a traer problemas concretos. Evidentemente, podo estar de acordo con vostede que non só hai problemas en Escairón, na sanidade pública, senón que é un problema generalizado. E claro, cando di que o Sergas di que vai cubrir e que non nos lo creemos, home, non nos lo creemos porque xa van moitas mentiras do Sergas, xa van moitos sitios onde non se repón o médico, entón os veciños están con medo, están con moito medo. E claro, deu aí unhas cifras, un argumentario PP, mira, o que ten a xente e o que ten a xente no rural é que cada vez unha población cada vez máis envellecida e cada vez lle resulta prácticamente imposible
unha cita con o seu médico presencial. Prácticamente imposible. E podemos concordar que pode ser unha solución transitoria para algúns casos, pero que sea imposible ter unha cita presencial é mostra do que quere facer o Partido Popular con a sanidade pública. Polo tanto, eu non sei todo eso que leo, se vostedes lles vale, pero o que están facendo é recortar. Falaba de datos de inversión, mire, o Fondo Monetario Internacional, mire que pode estar de acordo con el, decía que para loitar contra a pandemia hai que investir o 10% do PIB dos estados en sanidade pública. A media do Estado español é o 4%. E Galicia está nesas medias, non veñan aquí con a sanidade pública é un desastre. Os veciños de Escairón están con medo de que se lle retire o médico porque está pasando noutros centros. Acaba de saltar en Parga que o puxeron os propios profesionais un cartel no centro de saúde. Polo tanto, a confianza no que promete o Sergas está rota. A cidadanía non confía no Sergas, e con razón. Ademais do problema futuro do médico, tamén sabe vostede que no Sabiñao, no centro de Currelos, había un conserxe, chamémolle, que poñía o Concello e que estaba facendo funcións por riba do que debería, que eran propias do Sergas, e que agora se xubilou e o Concello non pode repoñer, e no centro de Currelos, no centro de saúde de Currelos, pois non se fan funcións administrativas moi necesarias, obligando a desplazarse a máis de 15 kilómetros para cousas tan sencillas como pedir cita. Nos fixemos unha emenda de engádega para pedir tamén que eso non sea así, que dote de personal administrativo o Sergas no centro de Currelos, e non pasa nada por poñer o acento nalgún problema concreto ou local. Evidentemente, estou de acordo con vostede que a sanidade pública galega é un desastre prácticamente en calquer concello. De feito, vostede mesma se descubriu, porque dice, como traen o do Sabiñao, xa hai outros sitios moito peor. Fíjese a que altura deixou vostede a sanidade pública e o Sergas. Porque para vostede era un problema traer o Sabiñao, porque hai outros moito peor. Pois estamos de acordo. Hai algúns que son casos escandalosos e tamén nos unimos a que se solucionen. Pero non teñan medo en traer casos en concreto. Eu por votar a favor dunha medida por o Sabiñao, os meus veciños de Sarria non interpretan que eu non defendo a sanidade pública en Sarria. É un problema concreto porque temos que facelo así para poñerlle cara e os veciños que están sufrindo recortes do Partido Popular. E xa lle digo, vostede mesmo se descubriu o reconocer que hai outros concellos moito peor. Este está mal, pero hai outros peores. Entonces, vámoslo deixar así. Gracias, señor presidente. Pois moitas gracias, don Efrén. E ten un turno doña Pilar. Ben, pois, concordando, enlazando co que decía o compañeiro Efrén, evidentemente hai sitios que están peor, e aquí nesta Diputación saíron por activa e por pasiva nos debates dos plenos en múltiples ocasións. Eu voulle poñer algúns en riba da mesa: Guitiriz, Taboada, Pastoriza, Begonte, Palas, Antas, Castro de Carballedo, mesmo a Barrela, pertencente a este concello tamén, o Sabiñao, a Pontenova, Xermade, agora Meira, o propio Caurel, acaba de nomealo vostede. Polo tanto, a evidencia de que a sanidade galega no rural está funcionando moito peor que no resto está en riba da mesa. Mire, vostede fala de que non se van a amortizar, pero é que eso xa se sabe. O problema é que non teñen o valor de amortizar as plazas e o que fan é que non as cubren. E este caso, o de Sabiñao, é a evidencia, o igual que acontece noutros, porque converten as xubilacións en recortes de servicios pola vía dos feitos. Non amortizan as plazas, pero non as dotan. E os veciños non teñen o servicio. Iso é o que está pasando. Entonces, é lóxico que se preocupen e que pidan e que reclamen que se poñan médicos a disposición nesas plazas que quedan sin eles. Sería o lóxico. E máis coa que está caendo. Mire, vostedes presentan dúas enmendas e nós non llas podemos aceptar. Unha delas, que é unha emenda de supresión, que di que suprimamos, que se poña fin á política de recortes na sanidade pública galega dun xeito especial da práctica que converta as xubilacións en perdas de prazas, non lla podemos aceptar porque esta é a realidade. Polo tanto, estaríamos ocultando se aceptáramos a súa enmenda.
E a outra, que é unha emenda de engádega, di que se cubran todas as plazas de médico vacantes nos concellos da provincia onde sexa necesario. Eso modifica, o igual que aconteceu con outra proposta que facía o seu voceiro, o obxecto da moción. Non hai ningún problema por falar de casos concretos, é falar de un en un. Non pasa nada, o mellor así hasta nos fan máis caso, porque facemos máis incidencia. Vostedes veñen con esta emenda a diluir por elevación o obxecto de debate da moción. E é que, ademais, donde dixen digo, agora din Diego, porque noutras ocasións que viñeron mocións de carácter máis xeral, versadas tamén en materia de sanidade, vostedes, eu polo menos non os lembro levantando a man e apoiándoas. Polo tanto, que quede claro que non vamos a aceptar ninguna das dúas enmendas. No tocante tamén o que vostede dicía dos datos hainos. E a sanidade galega leva unha década sufrindo serios recortes. O problema non é de agora. O problema non é de agora de que haxa unha pandemia. O problema ven de 10 anos de mala xestión e recortes progresivos na sanidade, especialmente en primaria e no medio rural galego. E iso saben vostedes tamén como a min, porque a inmensa maioría son alcaldes de concellos rurais. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Porto. Señora Castro. Ben, como son alcaldesa, eu, dende logo, que os maiores recortes que sufrimos, e o que quixen dicir, en especial no meu concello, foi co bipartito, que foi cando nos deixaron un solo médico para atender os 2 centros médicos. Así que foi cando sufrín o maior recorte. Eso como alcaldesa. E agora que estamos aquí, quero dicirlle, mire, non nos falen de que aquí todos están facendo recortes, porque non é certo, estáse invertindo en infraestructuras. Agora mesmo ven de anunciarse a ampliación dos espazos de consulta en Antas de Ulla. Acaba de anunciarse agora mesmo na prensa, entón vais a ampliar. Estáse no mesmo concello que estamos falando, estáse ampliando o centro médico, máis de 1 millón de euros nesa obra. Así que, de verdade, volvo a repetirlles, que deixen esta maneira de facer política, que non lles funcionou, que os galegos dixemos alto e claro non as políticas populistas, nin alarmistas. A poboación está farta de todas estas historias. Sinceramente, están fartos de todos nós, porque vostedes só pensan en crear problemas onde non existen, con miras a sacar réditos políticos, neste caso no Saviñao. Pero, por favor, o Sergas acaba de manifestalo. Nunca se estudou, valorou, insinuou ou se dixo nada de que se fose amortizar dita plaza do facultativo do Saviñao. E no momento que dito profesional se xubile, esa praza cubrirase de acordo á normativa que ten establecida o Sergas para estes casos. Non creen alarma social. Esa é política populista. Claro que nos votaríamos a favor da moción se simplemente sacan o punto 2, porque non é certo que a sanidade pública galega este practicando recorte tras recorte. Si hasta se están alargando as edades de xubilación dos médicos aos 70 anos, porque de todos é coñecida a falta de médicos e de pediatras. E, por suposto, añadir que se cubran as prazas de médicos vacantes nos concellos de toda a provincia onde sexa necesario é imprescindible. Teñan altura de midras e non se centren nun concello, onde nin hai problemas nin se esperan. Estánse a vivir situacións transitorias, non deseables, pero que están marcadas pola situación na que estamos. Todo está condicionado pola pandemia e todo pode ir a peor. Por iso, sexamos serios con un tema como é a sanidade. Gracias, señora Castro. Don Afrén. Ben, eu vou ser breve porque eu creo que xa está máis que debatido. Eu volvo a decir que non vexo ningún problema en poñer o foco en problemas concretos. Convindo con vostede e con os meus compañeiros en que pode haber concellos peores, pero o que hai detrás é a política de recortar e deixar en precario a sanidade pública galega do goberno do señor Feijóo. Polo tanto, nos creemos que é máis que acertada a moción e vámola a apoiar. Nos puxemos a emenda de engádega para o centro sanitario de Currelos, porque aí xa non é algo, como din vostedes, non é algo que vai pasar e non sabemos se pasará, senón que xa pasou e non se están dando servizos administrativos no consultorio de Currelos. E despois tamén, veñen presumindo de ampliación das áreas de consulta, pero que acabaron con as consultas. Entón,
tamén me chama un pouco a atención, o mellor os veciños e veciñas da provincia e deste país estaban máis contentos se invertiran en médicos e lle foran dando unha solución a aquelas doenzas que necesitan unha consulta presencial, porque vostedes saben que hai moitas. Sabemos que hai algunhas que se poden solventar con a chamada por teléfono, pero hai moitas que necesitan unha consulta presencial e non as están tendo e, de feito, derivan en situaciones graves na que se están disparando os datos de certas doenzas. E, ademais de haber certas doenzas que necesitan unha consulta presencial, hai certos grupos de edades no que unha consulta por teléfono pois é moi complexa que podan explicar o que sinte. Polo tanto, nós o que creemos é que detrás desa propaganda de números e tal, o que ten que facer a Xunta é intervir, invertir en sanidade pública e poñela a funcionar, porque nós non somos unhos alarmistas, só hai que salir por a rúa e preguntar a xente o preocupada que está, dignidade que está, con o difícil que é hoxe en día ter unha atención na sanidade pública digna. Moitas gracias, don Efrén. E xa para un turno de peche ten a palabra a señora Porto. Ben, o certo que non deixo de sorprenderme como se pode decir aquí coa boca tan chea que a Xunta de Galicia non recortou en materia sanitaria nos últimos 10 anos. Como se pode decir eso neste pleno, se os datos están enriba da mesa? Entre o ano 2005 e o ano 2009 aumentouse o orzamento sanitario nun 34%. E, ademais, fixo o saneamento completo dos 413 millóns de euros herdados do goberno Fraga. Ese orzamento, o do ano 2009, último ano de goberno progresista na Xunta de Galicia, tardou 10 anos en ser superado polo goberno de Feijóo, ata o ano 2018. Incluso se actualizamos o valor real actual co incremento do IPC, os orzamentos do 2009 siguen sendo superiores a calquera de Feijóo. 200 millóns de euros máis que o último goberno de Feijóo no 2020. Señora Castro, eso é a política de recortes da Xunta de Galicia. Moitas gracias. Doña Pilar, se me permite, vou corrixir un dato. O 2009 xa non gobernou o señor Touriño, porque as eleccións convocáronse a principios de ano, foron en marzo, en abril xa tomou posesión o señor Feijóo. Así que xa non foi o 2009 un ano de goberno progresista. Moi ben, pois rematado señor o debate... presidente, quería volver a recordar... Perdón? Si nos permite... Cando sea así, levanten a mão e eu doulles a palabra, porque senón me arma un ruido que non dá lugar. Pero espera un momentillo, usted quere falar? Pois ben, pois ten a palabra. Solamente volver a incidir en si se pode votar a moción por puntos. Ben, señora Porto, delle o micro. Non aceptamos as enmendas do Partido Popular, si a presentada polo grupo do BNG e non aceptamos a votación por puntos. A ver, para que a señora secretaria tome nota e teñamos acta ben, acepta a enmenda do BNG, pero non acepta a enmenda do Partido Popular. As dúas, do Partido Popular non. Non se acepta, moi ben. Por tanto, votamos a iniciativa coa engádega da enmenda do BNG. Aclarado isto, sometemos a votación. Votos a favor? 13 votos a favor. Votos en contra? Ninguno. Abstencións? 11 abstencións. Queda, por lo tanto, aprobada esta iniciativa. Pasamos ao punto número 7, que é unha moción do Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego en demanda da dotación do servicio de UCI e da recuperación de servicios sanitarios no hospital e no ámbito da desaparecida sanitaria de Monforte de Lemos. Para expoñer a iniciativa ten a palabra don Efrén Castro. Grazas, señor presidente. Ben, eu creo que aínda que esta sea unha demanda histórica para a área sanitaria ou a extinta área sanitaria de Monforte, xa que levan moitos anos pedindo que se dote de UCI o Hospital de Monforte e tamén escoitando moitas promesas,
creemos que, si cabe hoxe, con unha pandemia como a que nos está cruciando, pois que sería o momento de, como falábamos na anterior moción, de que as xuntas deixara de esconderse detrás de propaganda en números e empezar a invertir. É evidente que camas UCI naquela zona que teñen unha distancia máis que considerable con o hospital con ULA de Lugo son necesarias en calquer momento, pero é máis evidente aínda que na primeira ola da pandemia todos fomos conscientes da importancia que era do número de camas UCI. Ben, ademais da reivindicación, como decía, dos veciños e veciñas daquela zona, as promesas do Partido Popular encargadas no señor Dámaso foron moi numerosas. Levan prometendo a UCI para o Hospital Comarcal de Monforte de Lemos moitísimos anos. E os veciños o que conseguiron é nada. O único, sí que é verdad que nese denostado bipartito que vostedes falan, estaba moi avanzado o proxecto para levar UCIs alí. De feito, xa por o que puden saber eu, estaba decidido en que zona iban ir e estaba pendiente de dotar cando caeu o bipartito. Polo tanto, está claro quen apostaba de verdad por a sanidade pública na zona sur da provincia e quen non está facendo, xa non apostando, que senón non está cumplindo as súas promesas, porque eu que me chegan dos veciños daquela zona que o señor Dámaso en innumerables ocasións lles prometeu eso. E o Partido Popular agora tenos acostumbrado a eso, promesas electorais que se quedan en vacío para que sepamos así un pouco dimensionar aquel hospital da cobertura a 42.000 personas dunha zona moi rural e, polo tanto, creemos que estaría máis que xustificada a inversión en dotar aquel hospital de camas UCI. A miña pregunta é se as promesas do Partido Popular encarnadas no señor Dámaso son solo cando veñen os procesos electorais e despois cando gobernan, o millor é culpa, non sei se é culpa dos veciños daquela comarca, se é culpa do goberno central que non queiran poñer UCI en Monforte ou de quen é culpa. O que está claro é que é unha inversión máis que xustificada en unha situación normal, pero que decía 42.000 personas que reciben atención naquele hospital e que teñen unha distancia máis que considerable co hospital de Lugo con ULA e que agora ter camas UCI de máis, collendo entre aspas, pois é unha das recomendaciones da OMS, da Organización Mundial da Saúde, perdón, que non me sai. Polo tanto, nos creemos que é unha reclamación histórica daquela zona que nun momento normal tiña que haber sido xa levada a cabo, pero que hoxe en día aínda é máis necesaria. Polo tanto, esperamos o voto a favor dos grupos representantes nesta Cámara e que as reivindicacións e as promesas electorais de algún partido se transformen en realidade, que é o que demandan os veciños e veciñas da comarca de Lemos. Moitas gracias, señor presidente. Moitas gracias, don Efrén. Ten agora a palabra polo Grupo Socialista, doña Pilar García Porto. Ben, gracias de novo, señor presidente. O certo é que vemos máis que xustificadas as peticións e propostas de acordo do Grupo Provincial do BNG no que fai o servicio de UCI en Monforte, xa que é algo que os seus veciños veñen reclamando dende o ano 2002, se eu non lembro mal e non teño mal este dato, e é que, ademais, ese ano máis de 300 profesionais da sanidade pedían ese servizo para o hospital, pero naquel momento a Xunta de Fraga non tivo en conta a petición, logo veu o Goberno bipartito co presidente Touriño e incluíuse este servicio nas obras de reforma que o Goberno fixo nese centro, pero despois veu o señor Feijóo e nada se avanzou, non se dotou o espacio previsto nin de persoal, nin de equipamento, e a UCI de Monforte parécese a unidade de ictus do ULA. Teñen un espacio, incluso ten hasta placa, pero non teñen dotación nin persoal.
E miren que se lles insiste, e miren que está xustificada esta dotación. Hai un dato que me gustaría aportar e é que o Sindicato de Enfermería, o SATSE, recollía nun informe reciente que as provincias de Lugo e Pontevedra non cumplen co criterio de contar con entre 1,5 e 2 camas de UCI por cada 10.000 habitantes, que esa é a cifra que os expertos consideran necesaria para facer fronte á pandemia neste caso, e de acordo con esa ratio que lles acabo de indicar, o Hospital de Monforte, que atende aproximadamente a 42.000 persoas, debería contar cunha UCI que tivese entre 6 e 8 camas para poder encarar con certas garantías os cuidados necesarios agora mesmo para poder facerlle fronte, por exemplo, á pandemia nos casos máis graves. E, nese sentido, eu creo que está moi xustificada esta proposta do BNG e que, ademais, un hospital non é un edificio, é un conxunto de servicios. Entonces, de nada vale ter paredes se esas paredes non están dotadas cos medios e cos recursos suficientes para poder atender os pacientes. Ter estructuras baleiras, mesmo poñerlles placas nas entradas, non sirve nada máis que para agochar as carencias e, dende logo, é unha vergoña impropia do século no que nos toca vivir, e particularmente na situación de pandemia. E, pola miña parte, pois nada máis, anunciar o voto favorable a esta proposta. Moitas gracias, señora Porto. Polo Grupo Popular ten agora a palabra don José Antonio García. Moitas gracias, señor presidente. Bos días a todos. Bueno, vamos a iniciar a segunda moción seguida do que unha política sistemática do Partido Socialista e do BNG durante os últimos 10 anos en Galicia, que é o ataque sistemático á imaxe da sanidade pública en Galicia. Vostedes levan 10 anos dicindo que o goberno de Feijóo pecha hospitais, que o goberno de Feijóo pecha a sanidade pública, que a sanidade pública en Galicia é un negocio, que se está vendendo aos intereses de empresas privadas, unha serie de improperios que de hai 10 anos os galegos non lles compran. Non lles compran e agora mesmo non lles compra xa nadie. Eu non entendemos como poden non variar este discurso. En Monforte de Lemos, no ano, creo recordar, no ano 10, xa empezaban as primeiras manifestacións multitudinarias promovidas en toda a comarca polo BNG e por sectores afines en contra da política sanitaria pública do goberno da Xunta. No ano 10. Fai 10 anos que levan dicindo que o Hospital de Monforte está a pechar, que se está a recortar, que os hospitais da Mariña se iba a pechar, que o Hospital de Lugo tiña non sei que cando entregaron un edificio vacío. Vostedes non son creíbles na sanidade pública. E os galegos lle lo recordan cada 4 anos, non o Partido Popular, os galegos. Vostedes veñen a decir que estamos falando dunha demanda histórica. Efectivamente, no ano 2002 había un proxecto no cal, na ampliación do Hospital de Monforte, había, digamos, unha parte dese edificio, baleira, para que as autoridades sanitarias defenderan ou non a conveniencia de instalar xa en aquel momento unha UBI. Saben que pasou no ano 2? Que pasou despois no ano 5? Pois chegaron vostedes, os progresistas. Tan progresistas son que o povo de Galicia levalles dicindo hai 10 anos que non queren o seu progreso, porque está mantido en populismo, en falacias, en mentiras. Se todo o que vostedes din da sanidade pública galega fora certo, os galegos non estarían dando desde hai 10 anos a confianza ao mesmo grupo político e ao mesmo presidente da Xunta. Por lo tanto, a nos vainos moi ben, sigan así, sigan dando mala imaxe da sanidade pública en Galicia, sigan dicindo que temos os peores hospitais, sigan dicindo que en Galicia só hai edificios baleiros. Oiga, baleiros deixáronos vostedes no ano 5, durante os 4 anos dese goberno progresista, que o que creo é que é antiprogresista, e así o creeron os galegos tamén. Vostedes deixaron unha UCI, había unha UCI prevista, un espacio nese edificio previsto no hospital que nunca se fixo nos seus 4 anos de gobernos progresistas. Igual que pasou no ULA, o mismo. Vostedes levan 10 anos dicindo que a sanidade pública en Galicia se vende, se cae. Mentras tanto, a Xunta de Galicia anuncia 15 millóns de euros para o Hospital da Mariña, en Burela. Anuncia un plan director para Monforte de outros 15 millóns de euros para renovar íntegramente ese hospital en Monforte de Lemos. No 2019, puxose en marcha a ambulancia medicalizada, en abril.
en Monforte de Lemos, a hospitalización a domicilio, a ampliación dos servicios médicos en Monforte de Lemos, a oncoloxía e o hospital de día oncohematolóxico en Monforte de Lemos, a alergoloxía con consulta realizada polo servicio do ULA desplazado a Monforte de Lemos, consultas de enfermería, de endocrinoloxía, de nutrición en pacientes oncolóxicos cunha nova enfermería, a implantación da base 061 no Hospital de Monforte de Lemos, a consulta posalta en urxencias por parte do Servizo de Medicina Interna, a consulta de patoloxía infecciosa en medicina interna en Monforte de Lemos, a terapia ocupacional para nenos de atención temperá en Monforte de Lemos que non teñen que desplazarse a Lugo. Ese é o que vostedes din o gran negocio do Partido Popular e do señor Feijóo ca sanidade galega. Pensan que son tontos a xente. Ten que vir unha pandemia mundial para demostrar que Galicia ten a sanidade pública mellor de España. E nós non somos capaces nin de recoñecelo. E saben por que non son capaces de recoñecelo? Porque os seus intereses partidistas e políticos están por riba das cuestións realmente que lle importan aos galegos. Galicia ten problemas sanitarios e de todo tipo, como ten todo o mundo nestes momentos. Pero Galicia está mellor que os demais. Vostedes son incapaces de recoñecelo. E os galegos non son tontos. Non modifiquen o discurso, sigan outros 10 anos dicindo que desaparece e tal como dixo o señor Castro, que a sanidade pública galega é un desastre. Mentras ustedes os dicen aquí, centos e miles de profesionais galegos da sanidade pública seguirán a traballar para ter a mellor sanidade de España. Donde están eses desmantelamentos, eses recortes, cando estamos pedindo un servicio novo que vostedes foron incapaces de implantar cando gobernaron? Donde están? O Hospital de Monforte de Lemos ten unha sala de reanimación e ten unha sala de seguimento e un servicio de seguimento aos enfermos da comarca de Monforte de Lemos, tanto posoperados como os que necesitan un seguimento específico. E é certo que a integración na área sanitaria provincial de Lugo fai que os veciños de Monforte de Lemos teñan a mesma prioridade que os de Lugo na atención nas situacións máis complicadas que Monforte de Lemos como hospital de distrito non ten. Por lo tanto, non vamos a votar en contra de pedir melloras, pero deixen, cambien de discurso, non son creíbles. Non nos cree nadie. Se a sanidade pública galega estuvera en peligro en Monforte ou en Galicia, os galegos non dirán nin dirían o que dicen cada 4 anos. Por lo tanto, tomémonos o serio en serio e non sigan a facer demagoxia e populismo ca sanidade. Moitas gracias, señor García. Don Efrén, ten un segundo turno. Sí, ben, señor García, é increíble a súa capacidade para esgotar o seu turno de palabra sin falar do que tiña que ver a moción, porque non citou a UCI de Monforte, ainda non sei, ao final deixou ver que votarían a favor a moción, pero, en verdad, dixo, xa lle lo dixen antes, teñen a costumbre de retar unha cita aí, home, levan 10 anos gobernando, se non tuveran nada que decir de que fixeran algo no Hospital de Monforte, home, xa sería un pouco máis grave, pero non acuse o meu grupo de populismo con isto, o grupo socialista, teña unha conversación co señor Damaso, que se abandeirou nesa promesa moitas veces, e explíquenlle que vostedes non ven necesario eso. E despois, claro, despois de cargarse as áreas sanitarias, que veña dicindo que é boísimo para a comarca de Lemos que non teñan área sanitaria, porque así teñen a mesma prioridade que o resto de cidadáns da provincia no ULA, home, eu creo que eso non lle cree nadie. Eu creo que con as áreas sanitarias estaban ben protegidos, millor, de feito defendemos, pero vostede non sei se na sanidade galega hai pacientes de primeira ou de segunda según en que área sanitaria vivan, porque eso terá que explicalo vostede porque dixo aí unha cousa que eu non entendín. E vostedes presumí a hora dos profesionales que traballan na sanidade galega e vaya a ver as protestas que teñen. Os máis precarizados de todo o Estado, con contratos temporais e que non sabendo onde van traballar o día seguinte. Eso é a mostra da súa sanidade pública. Pero volvo a dicir, interviu e aínda non sabemos se, por o que dixo, bueno, non vamos votar en contra da moción porque é impopular, pero na súa descripción, según vostede, non é necesaria unha UCI
no Hospital de Monforte. O a mí me pareceu entender, non sei se os demás que están nesta sala o entenderon igual. Explíquenelo. E é máis, se o Partido Popular considera que non debe haber unha UCI en Monforte, dígao, pero dígallo tamén a señores como o señor Dámaso, que o prometen cada vez que hai mínimamente unha convocatoria electoral. Por lo tanto, aclárense. Nós creemos que é máis que necesaria e que os datos está máis que justificada. Claro, e despois decir, que levan dicindo cula e tal, que só deixamos o espacio, home, as obras primeiro fanse, despois dótanse. Se vostedes queren gobernar e non facer nada, pois díganno. De feito, levan 10 anos cula e non o terminaron de dotar, non sei de que presume o que quere decir. Pero volvemos ao mismo. Aquí trátase de a necesidade de que haxa UCI no Hospital de Monforte. E volvo a decir, vostede cree que non, pero volvo a decir, é unha reivindicación histórica das veciñas e veciñas da comarca de Lemos. E, polo tanto, nós creemos que desde esta Diputación hai que pedir á Xunta de Galiza que dote de UCI o Hospital de Monforte. Moitas gracias, don Afrén. Señora Porto, segundo turno. Ben, o caso de Monforte é un bo exemplo da arbitrariedade e a falta de lógica co que a Xunta perpetra a súa organización da sanidade pública. Non busca garantizar a cobertura, non fai falta UCI en Monforte, non busca a optimización dos servicios e, dende logo, non ten en conta o marcado carácter rural, nin a idade da poboación ou a dispersión. Vamos, unha organización que non ten como obxectivo na sanidade pois dotar dun mellor servicio, se non parece máis ben dedicada a outras cuestións. Ademais, evidenciase tamén a falta de coherencia do Partido Popular, xa que este mesmo partido que aseguraba que as áreas sanitarias tiñan que artellarse en torno aos hospitais e que había que apostar por modelos descentralizados que evitaran o colapso nos grandes centros, aprobou no 2017 a reforma da Lei de Saúde que camiñaba en dirección contraria. Falando de datos, e moi brevemente, porque non quero alongarme, señor García, aquí non se ven cunha política sistemática de ataque, non. Aquí vense cunha demanda de reclamacións á Xunta sobre a sanidade pública galega no que respecta aos servicios que se prestan á nosa poboación nesta provincia. E por qué? Pois mire, é moi fácil. Porque Feijóo tardou 10 anos en igualar o orzamento destinado en materia sanitaria dende que entrou no goberno e ata hoxe. Porque en 10 anos hai 900 camas menos. De 10.434 pasamos a 9.500. Porque, mentras descende o número de camas, na situación que temos, increméntase o risco de colapso. Porque antes da epidemia, os expertos pedían xa reforzo en atención primaria e Feijóo recortou nun 21% a inversión e, ademais, baixamos de 1.100 profesionais e, ademais, descendemos a 1.100 profesionais, que son bastantes menos que no ano 2009. E, ademais, se temos en conta a taxa de ATS, solo como exemplo, dicirlle que en Galicia contamos con 5,5 por cada 1.000 habitantes, en España con 6,5 e a media europea está en 8,8. E, ademais, a isto habería que sumarlle a precarización laboral, o feito de traballar hoxe nun lado, mañá noutro, en horarios diferentes, etc. E, polo tanto, señor García, aquí non estamos facendo un ataque, só estamos reclamando o que os veciños e veciñas da provincia de Lugo merecen. E, dende logo, para nós, os afectados polo Hospital de Monforte, deberían ter unha UCI. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Porto. Señor García, o segundo turno. Non son capaces de concretar ningún dese desmantelamento nin recorte no Hospital de Monforte, absolutamente ningún. Veñen a falar da UCI como demanda histórica, como dixo o señor Castro, unha demanda histórica que vostedes no seu bigoberno progresista paralizaron e non levaron adiante. Pese a que teña a Xunta en aquel momento un orzamento récord de, creo recordar, sobre 12.000 millóns de euros. Despois viñeron as vacas flacas e o goberno do Partido Popular foi capaz de manter todos os servicios, e non só mantelos, senón, e non os quero repetir, ilos aumentando pouco a pouco nesa
nese distrito sanitario de Monforte de Lemos. Por lo tanto, vamos a ser realistas. Critican a lei de áreas sanitarias de Galicia cando vostedes foron os que a iniciaron. Eso sí, poñían o Hospital da Mariña en Ferrol, o cual significa o estudiado que tiñan ese proxecto de lei. Nós non vamos a decir se fai falta ou non, se é importante ou non, agora, tal e como piden vostedes, a implantación dunha UCI inmediatamente, tal e como di a moción, no Hospital de Monforte de Lemos. Sí que sabemos e sí que defendemos que o servicio de reanimación e a unidade de reanimación do Hospital de Monforte e todos os servicios hospitalarios que conleva clínicamente cubren as necesidades que ten o propio hospital dentro da categoría do hospital que, lóxicamente, está diseñado. Por lo tanto, eso sí que é unha decisión que debe corresponder a un plan directorio basado non en opinións políticas partidistas e de corto recorrido, como son as que levan vostedes tendo desde hai 10 anos en Monforte de Lemos co Hospital de Monforte, senón en criterios técnicos, en criterios clínicos e médicos. Por lo tanto, creemos que, anunciado o plan directorio do Hospital de Monforte, e o plan directorio no que, ademais, se fala dunha inversión de 15 millóns de euros, igual que se está a facer ahora mismo no Hospital da Mariña, creo que son datos que os desminten. Os galegos os desminten cada 4 anos sobre a calidade do noso sistema público sanitario. E o COVID, a pandemia mundial, puxo a Galicia e a súa sanidade pública onde merece. Deberíamos estar orgullosos todos do esforzo feito por a sanidade pública galega para manternos nos mellores datos do Estado español. Vostedes non. Vostedes pensan que con atacar a Feijóo xa lles chega. Non son capaces nin de recoñecer as louvanzas e os méritos que as propias autoridades sanitarias do Estado fixeron e fan coa situación en Galicia comparado con outros lugares, coa calidade da nosa asistencia pública sanitaria. Sigan así. Sigan pensando que a sanidade pública en Galicia está en venta, que iso que lles vai a dar votos, que os galegos son tontos, que aquí nos estamos morrendo porque non temos un sistema sanitario de primeira división. Sigan así. Mentras tanto, a Xunta de Galicia ao seu, a invertir e creer no futuro da sanidade pública en Galicia. Moitas gracias, señor García. E xa ten un turno de peche, don Efraín. Ben, pois, detrás de toda esa palabrería, señora García, vostede mismo acaba ahora hacia o final de resumir o que realmente pensa o Partido Popular en TES. E é que dixo que non sabía se para un hospital da categoría de Monforte debería ter UCI ou non, dixo así veladamente. E eu, para que quede claro o que queren decir con eso, que como é un hospital de segunda, como é un hospital de... Eu non lles interrumpo. Castiñeira, por favor. Señor Castiñeira, non pode usted interrumpir o turno de palabra do outro intervinte. Continúe. Gracias, señor presidente. Pois ben, como decía, detrás desas palabras, para que non se escandalicen, o que eu entendo é que, como é un hospital de segunda división, de comarcas, digamos, pois non ten por que ter UCI. Como xa teñen para reanimar, pois total, unha UCI, trasladámolos a Lugo e xa está. Eso é o que hai detrás das súas palabras, señor García. Pois nós creemos que non pode haber hospitales de segunda nin de primeira e que vivamos onde vivamos temos dereito aos mismos servicios. E, polo tanto, é máis que necesaria a UCI no Hospital de Monforte. Gracias. Moitas gracias. Señor García, non me rebaixe vostede a categoría do Hospital de Monforte. Eso de que dude de se ten unha categoría suficiente para ter, que non é un ambulatorio, Ese é un hospital. Ou era, polo menos. E logo vostede ten unha confusión de número grande, porque vostede fala un presuposto de 12.000 millóns de euros. Eu estaba ali, cando estaba vostede. E, desde logo, non vin que chegara o presuposto autonómico a esa cifra. Non o vin. O sea, usted 2.000 millóns máis por agua. E os anos de goberno, usted fala de 2002, non, mire, o goberno bipartito que presidiu o señor Touriño, que a usted lle gusta chamar bigoberno, que podía chamar yo a 3 gobernos, os de Madrid, os de Murcia, os de Castilla y León, esas tonterías que se dicen, verdad? Era un goberno da Xunta tan lexítimo como que hai ahora. Ni máis ni menos, igual de lexítimo. Pero, mire, ese goberno tomou posesión en agosto de 2005. Agosto de 2005. E gobernou hasta abril de 2009.
que, por certo, usted falle gracia, pero é un goberno progresista, que quere que lle fagamos? Se non lle gusta, pois que vamos a facer? E sobre estas obras, señor García, vostede eu non recordo que estuvera ali, pero eu sí, eu fui unha inauguración destas obras co presidente do Unión. Por certo, estaba ali un compañero seu que era o señor Damaso, que tamén era diputado de Monforte, estuvo ali naquela inauguración das obras. E as obras fixéronse neses 3 anos e medio de goberno, do bigoberno que dicen vostedes, do bipartito que houve afortunadamente naquela etapa. E dice, presentamos un plan director. Sí, fai anos, anunciaron vostedes unhas obras, eu non me acordo se eran, dice 15, non sei se eran 14, se 15 millóns de euros que anunciaron vostedes. O anuncio fíxose, as obras non. E se non veña comigo, miramos a ver que obras fixaron, con cargo a ese plan director. E cantos millóns desos 15 están gastados, señor García? Home, hai que ter un respeto polos, primeiro, sanitarios do Hospital de Monforte e, segundo, polos ciudadanos que pertenecen a aquela área sanitaria. E iso é a verdade, pode gustar ou non, pero esa é a verdade. Moi ben, señor Refrén, rematado o debate desta iniciativa, sometémola a votación para pedir unha UCI para o Hospital de Monforte. Votos a favor. Unanimidade. Non sei. Aquí non sei, nesta A ver, votos a favor, por favor. Levanten a man. 13 votos a favor. Votos en contra? Non hai. Abstencións? 11. Bueno. Señor Castiñeira, agradecese a intención, Agradecese a intención. Nótase que é da costa. E o señor García de Sarria se pertenece a Lugo, é outra cousa, non? É outra cousa. Bueno, dita esa broma, pasamos ao seguinte punto do día, que é o punto número 8, que é unha moción do Grupo Provincial do Partido Popular para instar ao Goberno a que ingrese as contías do IBE non liquidadas correspondentes ao exercicio 2017 como consecuencia da implantación do suministro inmediato de información. Esta iniciativa vai presentarnos a todos os diputados desta Cámara o señor Castiñeira. Ten a palabra. Gracias, señor presidente. Bueno, pois unha vez máis ven a este pleno as debedas do Goberno central con Galicia, en este caso coa provincia de Lugo. En febreiro xa trouxemos aquí unha moción similar reclamando o que reclamaba o Goberno galego, o que liderou no seu día as reclamacións do presidente Feijóo, 204 millóns de euros, o que despois se foron unindo o resto de comunidades. No día de hoxe estamos aquí precisamente para concretar máis. Neste caso tamén, por motivo do IBE do 2017, ese desaxuste, o Estado débelle ás entidades locais, deputacións e concellos, pois unha cantidade importante. Estaba cuantificada polo presidente da FEN, o señor Caballero, o socialista Caballero, inicialmente 1.200 millóns de euros, pois baixou a 800, ahora ten un informe no que fala de 750 millóns de euros. En Galicia son aproximadamente 54 millóns de euros. Deses 54 millóns de euros son 4 corresponden á Deputación de Lugo. Outros 2 millóns e medio aproximadamente a diferentes concellos. Por exemplo, aquí teño no informe, por dicir nomes, Abadín 20.000 euros, Foz 93.000 euros, nesa línea, Viveiro 150.000 euros, Monforte 175.000 euros. O sea, son cantidades importantes. Como decíamos, naquel momento, o desaxuste ven pola implantación do servicio do sistema SI de suministro inmediato de información que posibilitaba a levanza inmediata dos rexistros de facturación a través da sede electrónica da Axencia Tributaria. Eso foi moi positivo, pero naquel momento ocasionou unha diminución dos ingresos previstos para o 2017 a favor do ano 2018. Esa ferramenta foi moi positiva, introduceu no Partido Popular, facilitou o traballo ás empresas, facilitou tamén o traballo á administración, en este caso a Axencia Tributaria. Pero,
co principio de lealtade que entendíamos naquel momento institucional, pois entendíamos que o Goberno nos próximos anos pois iba devolver, como se fai moitas veces coas liquidacións, en exercicios posteriores. Naquel momento, cando fixeron a moción de censura, pois alegábase que non había Goberno, que un Goberno en funcións non podería facelo. Bueno, quedou sin pagar. 3 anos despois, pois estamos no mesmo sentido. Está sin pagar, o PSOE parece que lle dá exactamente igual. E o que nos preocupa tamén é que o BNG, pois tamén, como a petición era liderada polo Partido Popular, pois tiña menos pois apoiar o Goberno Popular e non lle deu demasiada importancia. E así estamos. O PSOE xordo porque non quere escoitar nin a CEN nin o Goberno galego e outros gobernos, e o BNG cego porque depositou a confianza nun acordo de investidura que non trae feitos ningún. Non sei se vostedes veron aquela película que era Non me chilles que no te veo. Era unha comedia americana na que un cego e un xordo eran testigos dun crimen e non se daban posto de acordo os dous para testificar. Bueno, pois neste caso, o xordo é o Partido Socialista, o cego é o BNG. O crimen son eses 4 millóns de euros que son de todos os lucenses e que non podemos dispoñer deles por a falta de vontade tanto do Goberno como tamén a permisividade dos seus socios na investidura. Que se poderían facer con 4 millóns de euros? Pois cosas moi importantes. Estámolo vendo, non? En épocas de crisis, pois poderíanse axustar moitas cousas nesta crisis, pero con 4 millóns de euros o Goberno está firmando convenios con alcaldes socialistas e nacionalistas que son moi positivos para esas localidades. Voulles dar unha idea. Con eses 4 millóns de euros que recuperaríamos do IBE, tamén podíamos darlle convenios a esa mitade de concellos que ao final non percibiron porque non son gobernados por gobernos socialistas. Como sabemos que eso non van a facer, dispoñemos outra idea. Con eses 4 millóns de euros, si queren, podemos facer o plan post-Covid que marcou o Partido Popular no seu momento, que eran 4 millóns de euros para dar axudas ao tecido económico, empresarial e productivo desta provincia. Vostedes nos negaron tamén eses 4 millóns de euros. Pódense facer moitísimas cousas con 4 millóns de euros, polo tanto, pedimos o apoio de toda a corporación para demandalos. O Partido Popular, no seu punto 1, declarar o apoio desta Diputación Provincial a reivindicacións da FEGAN e da FEN para que o Goberno de España ingrese as entidades locais as contías do IBE non liquidadas correspondentes ao exercicio 2017. E segundo, instar ao Ministerio de Facenda a que ingrese nesta Diputación case que 4 millóns de euros en concepto da cantidade non liquidada do IBE do exercicio 2017. E terceiro, dar traslado destes acordos ao Ministerio de Facenda e á Xunta de Galicia e a FEGAN e a FEM. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Castiñeira. Por os bloques nacionalistas galego, ten a palabra o señor Efrén. Ben, señor Castiñeira, eu creo que a postura do BNG neste tema é clara, é pública, o noso diputado en Madrid, Néstor Rego, ten feito declaracións e leva iniciativas ao Parlamento Español sobre eso, e de feito nós sempre estivemos a favor deso e sempre tivemos unha dúbida que foi o que pasou en Madrid e hoxe traemos aquí tamén unha emenda no mesmo sentido porque vostedes non queren reclamar os 170 millóns que se lle deban a Galiza por ser unha das autonomías cumpridoras na regra de gasto. E é unha dúbida que nos temos e nós sempre estuvemos a favor de reclamar a cuantía total ao Estado, todas as que lle deben os galegos e galegas e as lucenses e os lucenses. Por lo tanto, nos volvemos traer a mesma emenda que xa o señor Néstor Rego lle fixo o seu grupo parlamentario ali en Madrid. E, por lo tanto, nos nunca estuvemos en contra deso, por esa descripción que fixo o noso grupo ten clara cal é a súa postura neso. Bueno, despois sí que temos que chocar un pouco no que dixo dos 4 millóns. Fala de firmas de convenios con alcaldes e alcaldesas nacionalistas ou socialistas. Home, eu creo que ten que ter un pouco de historia. O señor que ten alá era vicepresidente. Vostedes bateron o récord mundial
de firmar convenios con concellos amigos en pouco menos de 2 meses. Entón, claro, esas lecciones, eu creo, de feito deberían non mirar porque o mellor os aceptan no récord Guinness, porque esa diligencia e esa premura que tuveron neses 2 meses, home, creo que os desacredita, polo menos non tempo, para non dar leccións sobre eso. Este goberno ten un plan único, o sea, que, quero dicir, por aí, eu creo que se mete nun terreno pantanoso. Xa lle digo, na reclamación ao Estado, podemos estar de acordo. Neso que quere ahora desde a oposición de vir aquí, home, para min choca, non? Que queiran dar lecciones cando vostedes foron fixeron exactamente o contrario. Entón, bueno, evidentemente, nos unímonos á reclamación de que o Estado abone todas as débedas que ten con toda a Galiza, con o Goberno da Autonomía e cas entidades locales. Pero nesa descripción que fixo, eu creo que teñen que dar un plazo para poder falar do que é facer convenios partidistas. Teñen que dar un pouco máis de tempo fai falta para que a xente non se acorde dese récord mundial. Polo tanto, no mesmo sentido que fixo Néstor Rego en Madrid, metemos esa engádega porque creemos que é necesario que se reclamen todas as débedas que ten o Estado con toda a Galiza e se é afectada, pois o noso voto será favorable. Moitas gracias, señor Efrén, don Efrén. Por o Grupo Provincial Socialista ten a palabra a doña Mayra García. Moitas gracias, señor presidente. A verdade é que o PP estáse acostumbrando nestes meses a repetir a presentación de mocións. Repetiron unha sobre o solo industrial e hoxe recuperan, pois máis ou menos, como dicía o portavoz, a mesma moción que presentaron en febreiro. Esta reiteración en reclamarlle ao Goberno que repare as desfeitas que causaron vostedes non deixa de provocar un certo sonroxo. Primeiro, porque meter a pata ás sabendas e despois pedirlle aos de enfronte que amañen o estropicio, pois non parece moito de recibo. Eu non sei, dende logo, onde estaba a Xunta e onde estaba o presidente Feijóo cando no 2017 Montoro cambiaba o modelo de liquidación do IVA e abría o camiño para esta situación, porque non atopo nos medios referencias e queixas ou advertencias. Vostedes, que tanto presumen de coñecementos económicos, non tiñan no partido ninguén que advertise que co sistema de suministro inmediato de información, pois o IVA de decembro non iba a estar dispoñible e que quedaría un ano pois de 11 meses. Saben vostedes que houve xa un intento de resolver esta situación, que foi no seu día precisamente co proxecto da Lei do Presupuestos do Estado para intentar modificar os plazos de pago do IBE, de maneira que puntualmente e de forma excepcional pois se recaudara o importe equivalente do imposto aos 13 meses para paliar ese mes que non se tiña percibido e compensar así pois as comunidades autónomas. Pero, efectivamente, non houve esa aprobación do presupuesto e non puido levarse a cabo. Polo tanto, eu creo que é convinte recordalo, porque dá a sensación de que o Partido Popular aquí non tivo nada que ver e foi precisamente quen orixinou este problema. Da mesma forma que nos creou os problemas pois para utilizar os recursos dispoñibles dos concellos, das diputacións, das comunidades autónomas. Foi o Partido Popular, cando gobernaron neste país, os que puxeron limitacións e problemas a todas as administracións sin ter en conta se estaban saneadas ou non para poder dispoñer dos seus propios recursos económicos. É agora cando se adoptan medidas para poñer solucións a estes problemas creados polo seu partido. O Consello de Ministros acordou a semana pasada, na reunión do 20 de outubro, suspender o cumprimento dos obxectivos de estabilidade orzamentaria, regra de gasto e débeda pública para os anos 2020 e 2021, como unha medida extraordinaria que xa está en vigor e que ten como obxecto dar flexibilidade e oxíxeno ás administracións para que poidamos protexer mellor as persoas e a economía fronte á pandemia do COVID-2019. E a moción, que xa non parecía defendible pois en febreiro, aínda o é menos agora. Durante a pandemia, os concellos galegos comprobamos como a Xunta ninguneaba a FEGAM, porque eu tamén estou na executiva da FEGAM. E agora son vostedes os que veñen aquí para manifestar o apoio ás reivindicacións que fai a FEGAM e que fai a FEN, que efectivamente tamén ten un apoio do Grupo Provincial
socialista. Agora, dende logo, o que non vai ter pois o apoio do Grupo Provincial Socialista e o uso partidista que está a facer dende o Partido Popular. Porque, ademais de crear o problema, cando se refiren precisamente pois ao sectarismo que pode haber dende outros gobernos, déixeme indicarlle que o que fixo a Xunta de Galicia durante todos estes anos, e vostede foi alcalde, o sabe ben, o que conseguiu, pois seguramente, Foz con diferencia a outros concellos similares, como pode ser Viveiro, que incluso é máis grande, pois o financiamento que tuvo seguramente o seu concello con respecto a outros similares, non? Eu teño unha anécdota. Estaba en Santiago nunha reunión e me chaman de medio rural para indicarme que me pasara por ali para asinar un convenio co Agader. E digo, pois moi ben, porque ademais estou en Santiago, póidome pasar agora. Non pasaron 10 minutos para volver a chamarme e dicirme ten que disculpar, non era o Concello de Trabada, era o Concello de Taboada. Así é como fai o Partido Popular e como nos trata aos concellos que non están gobernados polo seu mesmo cor político. Non firmamos un solo convenio. Os convenios repartíronos única e exclusivamente entre os concellos gobernados polo Partido Popular. E agora, con a pandemia, o que fixeron cas axudas e cas convocatorias en concorrencia competitiva que hai para os concellos foi deixar a mitad delas sin efecto. Entón, que nos veñen a pedir aquí a nós cando se fai un reparto de 2 millóns escasos, precisamente para paliar o abandono ao que nos ten sometido o Partido Popular naqueles concellos onde non goberna o mesmo partido. Moitas gracias, doña Mayra. Señor Castiñeira, ten o segundo turno. Gracias, presidente. Xa vin que fixo efecto que lles doeu esa reclamación. Non lla fai o Partido Popular, fan ya os máis de 30 concellos gobernados para os que non miran. De todos os convenios que levan firmados nesta Diputación, todos foron con concellos do PSOE e do BNG, solo con Mondoñedo, na máis. Señores do PSOE, xa sei que lles costa devolver os cartos, que os gastaron no plan E, tuvo que vir pagalos o Partido Popular, que agora non queren devolver estes. Pero, ao final, son nosos e son para a provincia de Lugo. 4 millóns de euros para a Diputación e 2 millóns e medio casi para o resto dos concellos. Señor Castro, moi ben, fálame vostede do señor Rego, moi ben, pero volvo yo outra vez a dichosa película que lle dicía antes. Non me chilles que non te veo. O sea, non vale de nada ir ali e despois darlle esa confianza, que non te escoiten, e darlle esa confianza de goberno. Se van a aprobar agora os orzamentos cando os presenten. Se vostedes son así, o que pasa é que lles gusta máis eso, falar, pero non conseguir absolutamente nada. Se non conseguiron nada con Alcoa, nada, non hai nada no BOE que se conseguira con Alcoa. Está o Estatuto Electrointensivo sin aprobar, e vostede aí coa mascarilla de Alcoa. Tenen responsabilidades, como non van a ter responsabilidades? Mire, nós si llevamos a admitir as enmendas. Mire, é positiva, aínda que cambia, nós non íbamos por aí, íbamos por IVA, pero aínda que cambia sustancialmente a moción, mellora. Señora, bueno, ahora foise a señora García, pero neste caso facemos o que o Partido Socialista non foi capaz de facer, que foi precisamente mellorar a súa moción. Xa verá como despois si lle dá o apoio. Nos vamos a admitir esa emenda. Esa sabía que se ían a picar co tema dos convenios. É moi sencillo, mire. Váyanse, ciñanse ao segundo punto que lles propoñemos. Si recuperamos eses 4 millóns de euros, destínenos a axudas nun plan post-Covid para as empresas que o están necesitando, que somos das poucas diputacións que non demos esas axudas, que non só é o plan único está moi ben, pero estamos nunha situación diferente a outros anos, e necesítanse axudas. A Xunta vai a dar axudas, o Goberno vai dar axudas porque vai a recibilas precisamente da Unión Europea. A Diputación ten que poñerse nesa tesitura, o sea que comprométanse aquí, se o recuperamos, pois vai para ese plan que propuxo o Partido Popular neste mesmo pleno, pero que se votou
en contra por parte do PSOE do BNG, decían que non se podía usar o remanente, pero despois ao día seguinte van e usan o remanente para facer eses convenios con concellos amigos, que decían que era para o COVID, que falaban de que era para axudas ao COVID. Do COVID nada, que se compraron desbrozadoras, algún depósito de incendios e demais. O sea, o uso do COVID nese convenio, absolutamente nada. Eran simplemente compromisos que vostedes teñan con concellos amigos. Gracias, señor Castiñeira. Don Efrén, segundo turno. Ben, vou empezar por a parte máis amable, que agradecerlle que acepte a emenda, polo tanto, no que ten que ver a moción, vamos votar a favor. Pero, señor Castiñeira, Alcoa, que cargue a responsabilidade sobre o BNG con un diputado en Madrid, cando o único que fixo o BNG é defender os intereses das traballadoras e traballadores da Alcoa e das auxiliares, e cando o presidente Feijóo, en campaña, saliu con a afirmación tan clara e tan pouco confusa dicindo que se ele ganaba as eleccións estaría solucionado o problema da Alcoa, eu non interrumpo a banca popular cando falo, saliu dicindo eso e agora teñen a desfachatez de cargar a responsabilidade sobre o BNG. Mire, a responsabilidade dos gobernos, dos dous, e a responsabilidade do señor Feijóo, que outro día díxolle ao comité de empresa que aínda non era o momento de intervir. Cando é o momento? Cando estén todos na rúa. Polo tanto, non lle admito que faga bromas con eso, porque se alguén ten responsabilidade serán os gobernos. E o BNG único que fixo desde o primeiro momento con Alcoa é defender os intereses dos traballadores e traballadoras. E se votamos a favor da investidura do señor Sánchez é porque, mentras o BNG teña representación e dependa del, a ultradereita e o fascismo non vai entrar nas administracións públicas deste Estado. Gracias. Moitas gracias, don Efrén. Doña Mayra, ten usted o segundo turno. Moitas gracias. Nós, evidentemente, estamos de acordo en apoiar as reivindicacións da FEGAN e da FEM, porque estas reivindicacións están acordadas cos concellos, cousa que, por certo, non nos ten acostumbrado Feijóo en Galicia. Pero, dende logo, que non estamos de acordo e coas maniobras do Partido Popular, porque son vostedes os únicos culpables da situación que padecemos. O crimen do que falaba, señor Castiñeira, pois efectivamente existe, pero é un crime creado por vostedes, por o señor Rajoy e por Montoro. En canto que se refere ao plan post-Covid, pois saben vostedes, tan ben como a min, que dende a Diputación se puxo a disposición dos concellos a través do plan único que puideran solicitar as axudas que estimaran necesarias para os seus veciños como administración máis cercana a eles, precisamente para paliar os problemas derivados desta pandemia. Se ben, hai que dicir que tampouco non foron demasiados os concellos que solicitaron para esta liña os fondos, non? E, por outra banda, en canto ao que se refiren aos convenios asinados maioritariamente con concellos socialistas ou nacionalistas, indicarlle que me lembro que na Xunta de Goberno pasada aínda se aprobou, entre outras cousas, a mellora de unha vía provincial no Concello de Sober, gobernado polo Partido Popular, ao que se achegan máis de 116.000 euros. Entonces, dende logo, non son necesarios os convenios cando as inversións dende esta administración se fan de forma directa para mellorar infraestructuras que hai de titularidade provincial nos concellos gobernados, con indiferencia da cor política que teñan. Eu creo que iso que tamén que hai que poñelo en relevancia e de manifesto, porque ás veces non se asinan convenios, se fan investimentos importantes en todos os concellos. Pola nosa parte, nada máis, indicar que eso, obviamente estamos a favor das reivindicacións que fai a FEGAN e a FEM, pero non vamos a entrar nesta, maraña, así por decirlo de alguna forma, política que ustedes pretenden utilizar con isto. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Mayra. E xa para un turno de peche ten a palabra o señor Castiñeira. Gracias, presidente. Son as mesmas reivindicacións que estamos a facer aquí. O que pasa é que a vostedes doelles ir en contra do Goberno e apoiar unha moción que non é para o PP, é para
á Diputación de Lugo. 4 millóns de euros que lles virían moi ben a todos os lucenses, os 330.000. Non me fale o plan único. O plan único é o mesmo, xa llo dixemos varias veces, é o mesmo no 2020 que hai pandemia e que hai crisis que no ano 2019 que non a había. Simplemente pois cambian a letra, que eso pois non nos engaña absolutamente a naide. Ao final, quen sufre son os concellos que, pois diminúen as súas inversións se queren facer algo contra o COVID. Señor Castro, de verdad, disculpas por meterme na conversación neste caso ou por interrumpilo, pero si é certo, non pode contar mentiras. Mire, o señor Feijóo, cando veo a Lugo, dixo que, efectivamente, se o Partido Popular gobernaba en Madrid porque eran unhas eleccións nacionais. Leo o periódico, leo o Progreso. Se gobernaba en Madrid, o señor Feijóo se iba a ocupar de que se aprobase o Estatuto Electrointensivo e de que se solucionara o problema da Alcoa. Léano, non lle digan que non, léano. Igual é o que lles fai falta, ler e non falar por Twitter ou Facebook. E non conte mentiras. E se non conte mentiras... Gracias, señor Castiñeira. Gracias por non se lle escoita, porque claro, se usted sigue sin facer caso, pois non pode ser. Non, xa non se escoita que xa hai corteo. Sí, non, pero escoitaba igual. Non se preocupe, eu non lle digo ao botón que non vai. Non se preocupe. Estou no avisando, rematou o seu tempo, e se usted persiste, pois evidentemente teño que lle quitar a palabra. E a máis eso, hombre, en fin, é un truco moi vello, non lle vou a consentir, non? Se tira para diante, pois non tiras para diante, non? Da igual. Mira, a realidade é que en Ourense non hai plan único, Esa é a realidade, e ali goberna o Partido Popular. Sabe o señor Baltar e diga yo que vai facendo ali un plan único, que estou seguro que os veciños de Ourense vai vir moi ben. E logo de convenios, señor Castiñeira, de convenios mellor non falemos. Porque a súa experiencia de vostede aquí na Diputación non supera a polvo do algodón. Non a supera. Por moi blanco, incluso algo turbio que o poña, tampouco supera. Eso digo eu. E os convenios que asina a Xunta do Partido Popular, pois me acaban de dicir aquí, é que é o exemplo da arbitrariedade, porque o Monforte non me fai ni uno, sendo a capital da Ribeira Sacra, comprometeume varios, mandei os proxectos, refíxenos como me mandaron, e ainda hoxe non os fixeron. E polo mesmo motivo, en Pantón, 2 veces eran sober 2 ou 3. Iso é a objetividade pura. A súa objetividade, a do Partido Popular, que goberna a Xunta de Galicia. Iso é a realidade. E cando queira, eu sei que lle deixo pasar a prova do algodón. Veña usted mirar o Concello de Monforte e compróbeo. Entre nos archivos, faga o que queira. Mire todo o que considera oportuno. E haberá que ler a realidade, señor Castiñeira. Home, non acuse vostede os demais do que este non fai. Non acuse disso. Moi ben, o que non sei me quedou claro é se habían aceptado a emenda, aceptaron a emenda, non? O sea, que se vota a iniciativa coa aceptación da emenda que propuxo o BNG, non? É así? Vale, moi ben. Pois sometemos a votación. Votos a favor? 14. 14, sí. Votos en contra? Ninguno. Non hai. Abstencións? 10. 10 abstencións. Queda, por tanto, aprobada a iniciativa. Pasamos ao punto número 9, que é outra moción do Grupo Provincial do Partido Popular para instar ao Goberno da Diputación a dirixirse ao Goberno de España para que se inicien os trámites que permitan mellorar o marco normativo que regula o delito de usurpación de inmobles para combater máis eficazmente a ocupación ilegal de vivendas. Para expoñer a iniciativa vai actuar de portavoz o señor don Óscar Poi. Ten a palabra. Gracias, señor presidente. Bos días a todo o mundo. Tentarei amosar ao longo dos seguintes minutos os motivos polos cales entendemos que a moción que estamos a defender neste intre é razoable, fundamentada, lóxica e, polo tanto, merecente do apoio deste pleno. E, aínda que son consciente de que unha minoría dentro do mesmo atempón a súa ideoloxía aos intereses reais da veciñanza, agardo ter atopado verbas con peso suficiente como para acadar o apoio de todos. A problemática da usurpación de vivendas, usurpación no seu senso máis amplo, o que todo o mundo entende por ocupación, e non necesariamente o que agora mesmo define como tal a legislación vixente, é un problema. E, de feito, é un problema grave. É un problema grave pois atinxe a propiedade privada que xunto ca vida e a liberdade conforman os dereitos humanos.
É un problema grave porque é un problema en crecemento que atopa campo aboado nunha legislación obsoleta e ineficaz. É un problema grave porque afecta a un ben básico como o da vivenda, xerando inseguridade xurídica e alterando o necesario mercado inmobiliario, tanto en propiedade como en alugueiro. É un problema grave a nivel estadístico. Segundo os datos oficiais máis recentes publicados, a ocupación creceu un 58% en tan só 5 anos, e este fenómeno delictivo se cadra de maior importancia nas grandes cidades, avanza tamén cara a zonas de menor densidade poboacional. A ocupación, permítaseme que empregue o termo para englobar o máis amplo concepto posible de usurpación, podemos achegarnos dende varios puntos de vista. O do propietario, que ve violentados os seus dereitos, o dos veciños que sufren quebranto da convivencia e a anguria de que lles poda ocurrir a eles, o da persoa que se atopa nunha situación de emerxencia social, de vulnerabilidade e exclusión por mor da vivenda, e cumpre salientar aquí que non é este o perfil habitual do ocupa. O apoio e protección destas persoas en risco de exclusión non solamente é desexable, senón que, dende o punto de vista dos populares, é imprescindible nunha sociedade como a que supoño tentamos construir todos. E prego disculpas aos compañeiros ultra por incluílos nunha declaración a prol de construir. Nembargantes, ese apoio e protección é perfectamente compatível co apoio e protección aos propietarios afectados pola ocupación e os seus veciños. Non existe un conflicto de dereitos entre a propiedade privada e o dereito á vivenda, porque este dereito á vivenda non pode entenderse como a excusa para violar os dereitos de terceiros. O dereito a unha vivenda non é sinónimo de dereito a unha vivenda gratis. A ocupación xenera no lexítimo propietario e nos seus veciños ansiedade e alarma. Provoca custes económicos e a tensión relacionada coa impotencia perante conductas que rematan por ficar impunes. Os recursos normativos actuais resultan insuficientes para facer fronte aos ocupas, insuficientes para garantir un marco normativo que permita a actuación das forzas e corpos de seguridade do Estado e insuficientes para ocultar os procesos judiciais que, por alongarse no tempo, afástanse da xustiza. A defensa da ocupación por parte de políticos con responsabilidades de goberno é algo que non deixa de abrallarme e as falacias coas que tentan sustentar esta defensa resultan amolantes. Poñerse a falar de fondos buitres e de dereitos conculcados é mentir a veciñanza. Plantexar a posibilidade de que a xente demande unha modificación da legislación vixente para favorecer o desafiuzamento por impago de hipotecas fai pensar en conspiranoicos que empregan gorriños de papel de plata para evitar seren detectados polos alienígenas. Aproveitar este debate para tentar espallar o discurso ultra e asocial contra do sistema financiero ou o libre mercado é directamente terrorismo cultural. E a intención de desvirtuar este debate tentando facer ver que a ocupación é algo inexistente na práctica soamente pode entenderse desde unha perspectiva hipócrita e cínica. Se os 12.214 casos de ocupación ilegal denunciados no ano 2018 en España non son suficientes como para considerar a ocupación como un problema, logo a sustracción de vehículos, 6.872 denuncias, ou o robo con violencia e intimidación, 7.093 denuncias, son cuestiones de menor entidade aínda. E iso que estamos a falar de cifras oficiais. Non se inclúen as ocupacións non denunciadas, e supoño que todos estamos de acordo en que pode existir o crimen sen a denuncia. Non estamos a pedir un simple endurecemento das penas existentes, senón unha reformulación completa e axeitada das ferramentas normativas existentes para englobar na mesma todas as situacións nas que o propietario dunha vivenda vexa violentado o seu lexítimo dereito e para loitar contra este tipo de situacións. Desaloxos rápidos, axilización do proceso penal, nulidade da inscripción do padrón para evitar que o ocupa dun inmoble poda beneficiarse da condición de residente no mesmo. E lembren vostedes que ningunha destas propostas é incompatible con adoptar medidas de protección da xente que realmente está a padecer unha situación de necesidade. O problema da ocupación, da criminalidade relacionada coa mesma e das mafias que artellan estes comportamentos xenera alarma na nosa sociedade e impide que é mester unha revisión legal que defina de forma clara a ocupación ilegal e impida que os ocupas tenten ampararse en resquicios legais ou en dereitos que asisten á cidadanía que actúa legalmente. Por estes motivos, os populares presentamos esta moción para que o Pleno desta Deputación amose o seu apoio a unha demanda beneficiosa e prudente, para que se fagan os deberes en tempo e forma e para que, por unha vez, non adiemos o traballo e aportemos solucións a problemas reais que van en aumento. Grazas. Gracias, señor Poi. Contundente sí que é.
Pero a educación non olvide usted unha cousa, non só hai que tela, hai que exercela. Vale, é igual, mellor. Señor Castro, don Efrén, ten usted a palabra. Ben, señor Poi, na pregunta que se facía ao comenzo, non pregunta, senón esa esperanza de atopar as palabras para convencer a non sei que grupos, a min non me convenceu, nin o meu grupo. Xa lle podo dicir, está moi ben, quizás sona un pouco arcaico ese discurso, pero bueno, para algúns sectores seguro que chega, pero o noso non chegou. E dígolle por qué, porque para dimensionar o problema real da ocupación ou non ocupación, os datos que puden recabar non os atopei de toda a provincia, pero sí da cidade de Lugo, e seguramente sea a población na provincia con máis incidencia deste tipo de casos. Según o informe da Policía Local lucense, número de casos totais, 6 na cidade de Lugo. Desos 6, os 6 en edificios con riesgo estructural, o sea, edificios abandonados ou semi-abandonados, e os 6 de familias en risco de exclusión. Por lo tanto, como se soluciona o problema da ocupación en Lugo? Pois con política de vivenda. Se esas familias tiveran acceso, como di a Constitución e como deberían garantir a Xunta de Galiza, que ten competencias en vivenda, acceso a unha vivenda digna, pois non entrarían nun edificio en ruínas. Créame, que seguramente preferirían criar a súa familia nun edificio en condicións. Por lo tanto, a nos este discurso que se está dando bomba por un montón de medios e por usted falaba de ideoloxía, curiosamente ven sempre dende o mismo lado, incluso auspiciados por casi grupos paramilitares de ideoloxía neofascistas que se dedican a desolaxar a xente, pois nós non vamos contribuir. Nós non vamos contribuir porque nós poñemos o problema nesas familias en risco de exclusión, que eso sí que nos parece moita. Se hai 6 familias en Lugo, e máis habrá na provincia, que necesitan ocupar unha vivenda en ruínas para vivir, pois eso sí que é un problema. Pero non se soluciona con legislación, solucionase con inversión para que todo o mundo teña acceso a unha vivenda digna. Por lo tanto, a postura do Bloque Nacionalista Galego é garantizar o acceso ás vivendas dignas e deixar de montar un bulo que parece aquí que estamos construindo e que non é un problema real. Porque, ademais, vámonos deixar de mentiras, porque vostedes falan de mentir. A legislación actual, se ocupan unha vivenda que é a túa vivenda, eso non é unha ocupación e non gana ningún dereito. Eso é allanamento de morada e sin orde judicial nin nada, a policía, a Garda Civil ou calquer grupo de seguridade do Estado desaloxa a casa no momento. Por lo tanto, ese problema nós non o vemos e si vemos un problema en que haxa esas 6 familias e outras máis sin acceso a unha vivenda digna. Por lo tanto, evidentemente, nos imos votar en contra porque non queremos seguir con ese globo que están montando desde a parte máis dereita da ideoloxía nun problema que non o hai. O problema é o acceso á vivenda. Moitas gracias, don Efrén. No Grupo Provincial Socialista ten a palabra doña Ana Velleira. Moi bo día, moitas grazas, señor presidente. Bueno, pois, por parte do Grupo Socialista vai ter que seguir tamén agardando a que nos posicionemos nesa súa lóxica razonable problema gravísimo do que nos aporta datos do 2018, estamos no 2020, e tampouco refire de onde veñen esos datos. A min póñense os pelos de punta, disculpen pola expresión, solamente lendo a exposición de motivos desta proposición. Fala de que cada vez son máis víctimas da usurpación, que hai rúas e barrios enteiros ateigados de delincuencia, e nos que vivo e os que frecuento están ateigados de veciños e veciñas coas súas diversidades e coas súas problemáticas, pero desde logo que non son delincuentes. Fala de que algunhas fiscalías, supoño que se referirá a Murcia e a Baleares e a Valencia, que desaloxan, fano todas as fiscalías de todas as provincias. E falan tamén de que a Fiscalía Xeral ven de anunciar. Non, xa se publicou, por iso hai que deixar de mentir, xa se publicou esa instrucción, esas ordes, esos protocolos
que non solamente defenden a ambas partes implicadas no proceso, sino que ademais contemplan actualmente pois a protección desas familias máis vulnerables, así como das partes implicadas como xa viña dicindo. Miren, é unha moción moi xenérica. Se van ao 2018, por favor, actualícense. Ou, polo menos, presenten unha moción que desde setembro veñen anunciando por isto de que saliu nos medios con datos recientes, non de 2018. Nós traballamos e buscando esos datos enterámonos de que o PP hasta non conoce o alcance real. É dicir, a conselleira, a señora Vázquez Mejuto, acaba de anunciar que vai pedir un mapa de onde están esas vivendas ocupadas, porque aínda non o sabe. Por lo tanto, o PP non coñece o alcance da situación. E voulle dicir, en Galicia hai máis de 330.000 vivendas baleiras, das que se supón que hai procesos iniciados de ocupación de 400. Non chega ao 0,12% de ocupación en relación ás casas baleiras. En Lugo, concretamente, na provincia, 55.000 vivendas baleiras. Non chega ao 0,16% de ocupación. En Lugo capital, como ben dixo o compañeiro do Bloque Nacionalista, hai 6 denuncias, unha máis que o ano pasado. Unha máis. De 5 pasamos a 6. Non sei de onde saca esos datos de que se incrementa o 50 e non sei cuánto % de usurpación. E despois, seguindo, con datos, a Delegación do Goberno de Galicia máis a Fiscalía, que xa se reuniron e que dicen que non existen as mafias que vostedes dicen, promotoras desta situación, que hai leyes suficientes, como é o Código Penal, que xa estipula as condicións, que hai instruccións moi recentes do 15-16 de setembro, que ademais de cubrir esas novas homoxenizan o traballo tanto dos corpos de seguridade como do Poder Judicial como dos gobernos locales, autonómicos e estatales. Un protocolo para os corpos de seguridade que tamén existe desde setembro e, ademais, piden que se faga un cambio normativo. Mire, ese cambio normativo, no 95, gobernando Felipe González, votaron en contra o Partido Popular. No 2010, votando a Zapatero, que ademais pretendíase modificar o 245 do Código Penal, abstuvéronse. Estuveron dúas maiorías absolutas e non fixeron absolutamente nada. E agora que empeza, incluso, mira, onte na Coruña, desaloxouse un edificio enteiro de ocupas na Coruña e todos os organismos implicados dicen que esa nova normativa está apoiando e facilitando e dando mellor resposta ao desaloxamento, que tamén lle digo, por certo, que son 15 veces máis que os casos de ocupación que hai. É dicir, en Galicia, preto de 3.000 desocupacións, desaloxos, fronte ás 140 denuncias de ocupación que hai. Polo tanto, eu non sei de onde sacan os datos. Decía a súa compañeira que nós xeramos alarma. Pois a alarma que xenera o Partido Popular neste caso, que xa non o digo eu, porque ao mellor non me toman en serio ou pensan que non busquei os datos en medios oficiais, pero o presidente do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia sostivo no seu discurso de apertura do ano xudicial, que creo que é algo importante, que a alarma xerada, palabras textuais, sobre ocupacións de vivendas aséntase nunha situación paradoxal, xa que non está avalada con ningún tipo de datos. E, segundo a estadística do primeiro semestre do Consello Xeral do Poder Judicial, en 2020 hai 51 demandas por este caso. En 2019, 65. Eso é aumentar ou disminuir? Ao mellor me perdín algún capítulo de Barrio Sésamo. Como lles decía, máis datos. O Tribunal Superior reitera que disminuye a ocupación, a conselleira incluso declara nos medios, no Ideal Galego, ou no Correo Galego, para que non pense que prensa que podo ler ou que pode vir ao noso favor, dice que pese a existir ese problema, lóxicamente, con 100 denuncias activas, non é un gran problema. E as comunidades de veciños e representación dos veciños dicen que este problema
non se agravou moito dende o ano pasado. Polo tanto, todos estes datos. E os xuzgados galegos que dicen que hai unha disminución nas demandas por ocupación do 15,6%. Polo tanto, vou volver a poñer Barrio Sésamo. Gracias. Moitas gracias. Perdón. Rematou o seu tempo. Así que agora tocalle o turno a don Óscar Poi, segundo turno. A verdade é que non vou dignificar a intervención do compañeiro Ultra con unha resposta. Señora Velleira, se os datos son de 2018, pode ser que na web do Ministerio non o teñan actualizado, quizáis pola eficiente xestión do Partido Socialista e os seus socios no goberno. Coido que non está aínda todo perdido. Por iso, compañeiros socialistas, pídolles que pensen. Quero que pensen no señor Prado, que empregou os aforros dunha vida de traballo en mercar unha casa nesta cidade para alquilala e completar os seus ingresos, e leva meses sen ela porque os ocupas decidiron que se vive ben na Praza do Campo. Quero que pensen en Jaime Gueimonde, Jairo López, Rubén Villanueva, Prudencio González e nos demais veciños do barrio das Gándaras que tiveron que botarse ás rúas para protestar e amosar a súa inquedanza polos problemas de convivencia que xeneraba a ocupación das súas vivendas. Quero que pensen en Ana Belén Pombo, coruñesa, que chegou a Lugo a estudiar veterinaria e casou cun lugués, que teñen 2 nenos pequenos e que contaban co aluguer do piso do marido para facer fonte os seus gastos e atópase dende fai 2 anos coa casa ocupada e os servicios sociais do Concello de Lugo desentendéndose do problema. E isto sabe vostede ben, porque foi vostede o que lle dixo que non ia facer nada. Quero que pensen en Lois Lodeiro, herdeiro dunha casa na Chanca que atópase con gastos e quebradeiros de cabeza por mor da ocupación da súa propiedade. Quero que pensen na señora Maruja, que apañaba castañas para vender no mercado da Praza de Bastos e ir aforrando para mellorar a súa casa, e na sobriña, Margarita, que herdou unha casa construída co suor dunha muller honesta e traballadora para topala ocupada da noite a mañá. Quero que pensen nos veciños da Milagrosa, da Chanca, da Ponte, das Gándaras, do Carme, que están a sufrir as consecuencias dunha situación que nin buscaron nin desexaron. E perante a cal, ninguén pode axudarlles porque a legislación vixente non é axeitada para hacer fronte aos desafíos que se plantexen. Quero que pensen nos seus propios veciños, nos de Ribeira de Piquín, de Trabada, de Láncara, de Monforte, de Viveiro, de Castroverde, Piedrafita, Antas e Xermade, e en como explicarlles que non están de acordo en solicitar unha modificación legislativa que facilite que, de seren eles os seguintes, as cousas han de ser diferentes. Quero que pensen nisa Federación de Asociacións de Veciños que non solamente está para hacer fotos co señor presidente, e cando piden que a ocupación teña consecuencias para os ocupas e non para quen os sufre. Quero que pensen en Lara Méndez López, a alcaldesa de Lugo, que para facer unha rolda de prensa no Camiño Real tivo que levar 2 patrullas da municipal porque tiña medo do que estaba a acontecer na rúa que se emprega para ir ao centro de saúde de Lugo. E quero que pensen nos veciños da Milagrosa que non teñen esas patrullas de Policía Municipal a súa disposición cando van ao centro de saúde. Quero que pensen en todos estes nomes e en todos os que non nombrei e que se pregunten se poden miralos a cara e dicirlles que están dicindo cousas que non existen. Quero que os se voten con nós, compañeiros socialistas, a carón dos veciños e da xente honrada, soltándose da cadea ideolóxica que lles impón un socio que non teñan vostedes medo, non vai romper o goberno por isto. Quero que hoxe, compañeiros socialistas, votemos todos en conciencia a favor dos veciños honrados e en contra da ocupación de vivendas. Moitas gracias, señor Poi. Don Efrén. Bueno, que vostede me tilde de ultra donde me sitúa nun espazo de confort, porque evidentemente estamos nun extremo moi oposto da ideoloxía e neso, a min e o meu grupo, que nos deixa nunha situación de confort porque temos moi claro onde estamos. Volvo a decir, non quero afondar moito no bulo que se de toda a dereita mediática sobre a ocupación ou non ocupación, pero volvo a decir en que nós pensamos e con quen estamos e debemos estar todas as administracións e con esa xente en risco de exclusión. Eses barrios que vostedes tindla de cheos de delincuencia e que tenden a estigmatizar e facer guetos e queren copiar o modelo Trump, quizás, esa xente o que vive en uns barrios con vivendas deficientes porque non ten outros medios e porque esta sociedade non somos capaces de darlle un medio de vida millor. E para nós, esa xente humilde, esa xente que sí que é a xente traballadora e algúns que emigraron para tratar de mellorar e porque tiñan condicións duras nos seus países, como fixeron os galegos e galegas durante moito tempo, para nós esos non son delincuentes. Para nós o que temos que traballar é en darlles
oportunidades para ter unha vida digna. E dentro desas oportunidades é o acceso a unha vivenda digna. E o que deberían facer os gobernos, en vez de legislar e tildar e estigmatizar e comentarios filorracistas, como é o da súa moción, porque decir barrios cheos de delincuencia ronda o que ronda, o que deberemos facer é defender as clases máis humildes. E iso é onde están os ultras do BNG, na defensa a ultranza das clases máis humildes. E na defensa o dereito a unha vivenda digna e a un posto de traballo para poder vivir dignamente. E aí é onde está a nosa ideoloxía. E se para vostede defender as clases humildes e estar en contra de que se fagan guetos e que se estigmaticen e chamar delincuentes aos emigrantes, eso é ser un ultra. Pois nós somos ultras da defensa das clases máis humildes deste país e de todo o mundo. Grazas, señor presidente. Moitas gracias, don Efrén. Doña Ana Velleira, segundo turno. Mire, se isto fora o plató de Luar, da TVG, xa estarían expulsados por interés e manipulación da información, como lles pasou a esas mozas das regueifas que, por defender a galega, foron expulsados. Mire, manipulan. Dígolle que en Lugo o problema é do 0,16. Tamén me recorda que as cifras de que a violencia de xénero non existía, que había moita denuncia falsa, o 0,000. Pois este 0,16. Mire, nós interesámonos pola xente, pensamos na veciñanza, pero aquí hai dúas partes implicadas, que teñen dereitos e obrigas, as dúas partes. Pero o PP solamente parece importarlle o interés que ten por sacar esos peligrosos delincuentes, antisociais, pobres, enteitos, os que tamén se lles están vulnerando os dereitos. E a normativa existe, e hai unha instrucción desde setiembre, por favor, léana, e datos no IGE, no INE, donde queira buscar, non no Ministerio, porque as competencias en materia de vivienda son exclusivas da Xunta de Galicia. E hasta a señora Vázquez se permitiu facer un ayuso, no que dixo que ten limitadas competencias. O artículo 27 do Estatuto de Autonomía é claro, establece as competencias exclusivas en materia de vivienda. Vayan ao fondo do asunto. E voulles decir cal é o fondo do asunto. Desde que hai registros en materia de vivienda, o señor Feijóo é o que menos vivenda protexida sacou, incluso Fraga, nos seus mandatos, salvo primeiro, máis de 10.000 viviendas protegidas. O bipartito, como vostedes lles gusta chamalo, o bloque e os socialistas, máis de 10.000 viviendas ofrecidas de protección tal. Sabe cantas sacou o señor Feijóo na última legislatura? 24. Eso sí que é vergoñento. Por que hai problema de vivenda? Porque non se protexen nin se atenden as demandas de máis de 8.000 persoas que as están demandando. Que no plan de vivienda só se meteron 16 inmobles na vivenda baleira. Que se denega o 80% de axudas ao aluguer no 2019 e que a vivenda, según datos do Instituto Galego de Estadística, é xa o primeiro factor de exclusión de Galicia. Polo tanto, o problema do PP non é ese 0,16 de ocupación. O problema do PP é a estigmatización, é o non querer traballar polas persoas verdadeiramente necesitadas. Polo tanto, fágano mirar, por favor. Moitas gracias, señora Velleira. E xa para un turno de peche ten a palabra a Óscar Poy. Debo dicir que é a primeira vez desde que son diputado que teño escritas de antemán todas as intervencións do Pleno. Sabía, palabra por palabra, todas as excusas absolutamente falsas e absurdas que ían poñer por non defender esta moción. Evidentemente, esta reforma legal que plantexamos non esquece nen impide a protección das persoas. As solucións, como o Pacto Social pola Vivenda que a conselleira Ángeles Vázquez está a ultimar e que estará aberta á participación da oposición. Xa podía tomar nota disto, señor presidente da Diputación, agora ao falar dos orzamentos, por exemplo. Esta reforma legal plantexa a necesidade de facer fronte a un problema real que non podemos obviar. É a resposta a unha inquedanza social, non a un bulo. Tenta dar solución á actual inseguridade xurídica e non é incompatível ca defensa dos máis desfavorecidos, que é xustamente o que non sabe facer o Bloque nunca. Esta reforma legal é beneficiosa para os nosos veciños.
E hoxe é o día de amosar se o presidente da Deputación e os compañeiros socialistas teñen algo de valor ou prefiren anicarse perante as exigencias ultras dos seus socios. É o día de votar a favor a prol dunha moción. Moitas gracias, señor Poi. Moi ben, por rematado o debate, sometemos a votación esta iniciativa do Grupo Popular. Así que votos a favor? 11 votos a favor. Votos en contra? 13. Queda rexeitada a iniciativa do Grupo Popular. Pasamos ao punto número 10 da orde do día, que é a dación de conta do acordo da Xunta de Goberno en relación coa sustitución, modificación de investimentos do Plan Único de Cooperación do 2020 relativo ao Concello de Trabada. Punto número 11, dación de conta do informe anual 2019 sobre o cumprimento en materia de morosidade de conformidade co establecido no artigo 12.2 da Lei 25/2013 de 27 de decembro de impulso da factura electrónica e creación do rexistro contable de facturas no sector público. Punto número 12. Dación de conta da auditoría de sistemas anual do exercicio 2019 de verificación do cumprimento das condicións do funcionamento do rexistro contable de facturas. Punto número 13. Dación de conta de resolucións da Presidencia adoptadas durante o mes de setembro de 2020. Punto número 14, comunicacións de Presidencia, que non hai. E punto número 15, rogos e preguntas, que si hai 2 rogos e 2 preguntas. Por orden que os teña aquí, estaría, en primeiro lugar, un rogo que formalizaría don José Antonio García en relación con unhas obras en Sarria. Así que, don José Antonio, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, trátase dun rogo que é a repetición literal dun rogo que se fixo nesta mesma Cámara fai un ano. A estrada provincial LU-P 5602 Samos Pintín Sarria está nunha situación de total abandono por parte desta Diputación titular, o cal engarza, ademais, cunha solicitude que levamos facendo xa desde fai tempo en canto á situación de moitas estradas provinciais e a situación e a función que vostede, como delegado das mesmas, está a realizar, que creemos que simplemente, e sempre confiando na súa boa fe, que non dá para máis. Por lo tanto, neste sentido, engarza con todas estas cuestións que estamos analizando. Fai un ano dixéronnos neste rogo que se daban por enterados, dardaríanse, pero nada fixeron. Agardamos que esta segunda vez sexa vostede ou un futuro delegado deste sector tan importante dentro das obrigas desta Deputación se den por enterado esta carretera, esta estrada, se realicen as melloras e o acondicionamento de forma expresa a limpeza de cunetas e encauzamento das augas que está nunha situación neste segundo inverno de auténtico desidia e abandono e nunha situación de inseguridade da que, dende logo, son responsables en caso de calquer desgracia que non desexamos. Moitas gracias, señor García. Tomamos nota do seu rogo, pero mire, vostedes que non se acusan a nós de chegar sempre tarde, debo dicirlle que, se non me fallan os datos, esta estrada se vai arranxar xa, o sea, próximamente xa se vai arranxar, o sea, que xa se tiña feito o proxecto antes, non se fixo hoxe desde que vostede presentou este rogo, non? Así que se vai arranxar, non se preocupe vostede, se vai arranxar. E, bueno, xa vexo que vostede ten cariño e esas cousas, pero eu creo que nos últimos 15 meses nos estropearon todas as carreteras da provincia. Supoño que cando vostedes apoyaron certa peticións de arranxos de gastar 15 millóns de euros, do que as gastaron, cando vostedes dominaban a Diputación desde fora, pero sí, vostedes dominaban toda a Diputación desde fora, miren o que pasaba en outros sitios, non? Claro, pois ese é xustamente o que custaría agora, se tuviéramos eses 15 millóns de euros, arranxar os bacheos de toda a provincia. Claro, gastaron como gastaron, que íbamos facer. Pero, bueno, en todo caso, para o seu rogo, non se preocupe que ten resposta, o sea, que se va a arranxar pronto. Bueno, seguimos. Hai outro rogo que formula doña Lola Castro. Gracias, presidente. Ben, a Deputación de Lugo xestiona un total de 4.200 km de estradas, polo que resulta obvio concluir que... Sí? Ai, perdón. A ver, alabón. Será que son boixiña.
A Deputación de Lugo xestiona un total de 4.200 km de estradas, polo que resulta obvio concluir que o seu acondicionamento e arranxo son competencias propias. Desde o Grupo Provincial do Partido Popular constatamos que son varias as vías que precisan dunha actuación urxente. É o caso da Lugo 1301, que comunica os municipios de Folgoso do Caurel e Pedrafita do Cebreiro. Concretamente, son 6 km os que presentan unha maior necesidade, pois, ademais de que esta estrada comunica con outras das infraestructuras provinciais da provincia, e a A6 e a Espina Dorsal do Concello xunto ca Lugo 651. Comunicación esta última de titularidade autonómica. Por tanto, consideramos que esta actuación debe ser prioridade para o Goberno provincial, xa que non podemos esquecer que, por unha banda, o Courel vén de ser declarado rexentemente Xeoparque Mundial da UNESCO e, pola outra, sofre un illamento acusado. Ademais, as vías deste municipio tamén son unhas das máis afectadas polos temporais de inverno debido á situación xeográfica e orográfica deste concello. Tamén recordo que é unha porta de entrada dende a A6 a Ribeira Sacra. Polo anteriormente exposto, o Grupo Provincial do Partido Popular presenta o seguinte rogo, que se inclúa unha partida económica no orzamento da institución provincial para o ano 2021 para acometer o arranxo inmediato dos 6 km da estrada LUP 1301 que comunica Folgoso do Caurel e Pedrafita do Cebreiro. Moitas gracias, señora Castro. Pois tamén un rogo, como vostede sabe, pois non se contesta, pero me permite, xa que fai este rogo, pois facer unha reflexión. Así que, señora Castro, alégrome que vostede o formule e agradezcolle a súa preocupación, que xa vexo que o tratou no pleno do Concello e agora o trae ao pleno desta corporación, non? Pero eche boa verdade o dito que di que non ve vostede a viga no seu propio ollo e, sin embargo, ve vostede a palla no ollo alleo. Fíxese que hai diferencia de tamaño. Preocúpase vostede polo que pasa noutro Concello, que eu sepa vostede non é alcaldesa de Pedrafita, e olvídase do seu propio Concello, que é o Caurel. O seu rogo, como lle acabo de dicir, que eu sepa, salvo este equivocado, compete ao Concello de Pedrafita do Cebreiro. Porque eses 6 km de estrada que vostede cita están en territorio do Concello de Pedrafita do Cebreiro. E mire, desta estrada xa se ocupou o alcalde, don José Luis Raposo, que está aquí, e xa se ocupou, porque está no seu concello. Lóxicamente, como alcalde, pois é a súa obligación. É fixo, e ben que se ocupou. Por certo, señora Castro, como lle gusta dicir a vostedes, eu vou aprender, porque sempre me gustou ser un alumno, pero vostedes que nos dicen que chegamos tarde sempre, vostede chega tarde 2 veces. 2. A primeira, porque estamos cumprindo o compromiso que adquirín de arranxar neste mandato esa estrada en 3 anualidades, e o primeiro treito está o proxecto feito e xa irá a licitación nos próximos días. Xa, de inmediato. Nos próximos días sairá a licitación por un custe superior, no primeiro tramo, de aproximadamente 2 km, superior a 300.000 euros. É unha broma. Sí, máis ou menos. Pero xa informa o alcalde que está aquí, xa informa en Pedrafita, porque é dali, o Concello é dele, non se preocupe. Salvo que queira invitar a vostede, van os dous, eso xa é cousa súa, eu aí xa non entro, Home, eu xa sei que está no Concello de Pedrafita, pero perdóneme, señor presidente. Doña Lola, que non ten vostede uso da palabra, non me interrumpa, que eu vostede non a interrumpín. Doña Lola Castro, non me faga que chamo orden, porque eu usted respetelle totalmente o uso da palabra. Doña Lola Castro, chamo o orden por primeira vez. Señora secretaria, tome nota. Chamo o orden por primeira vez. Ten que aprender a respetar que se usted non lle gusta o que escoita, tampouco a mí me gusta o que vostede dice. E estou calado. Hai que respetar. O dito. Primeira anualidade, máis ou menos 1/3, 2 kilómetros, máis de 300.000 euros de licitación, de custo de licitación, vai ter ese tramo.
E, en segundo lugar, chega vostede tarde porque no seu propio concello, no Caurel, non ve a viga no seu ollo. E sabe que vostede cal é a viga, verdad? Cal é a viga? Pois a viga é a estrada da Xunta dende Folgoso ata Seoane. Esa sí que é viga, non é palla, como a de Piedrafita. E diso non se preocupa, nin o Concello do Caurel levar usted unha iniciativa para pedirle a Feijóo esa carretera, nin aquí no Pleno. Non o vin. Mira que cousa. Mire, dende que o presidente Touriño inaugurou o tramo entre o Alto do Boi e Folgoso de Caurel, alá polo ano 2007-2008, o Partido Popular, nos últimos 12 anos, 3 legislaturas que leva gobernando, non fixo absolutamente nada. Non moveu nin un metro cuadrado de terra. Encima quere vostede poñer os deberes aos demais, cando non lle compete. E eu diríalle de logo que se ocupe do Caurel, fale co señor Feijóo para que arranxe esa estrada de Folgoso a Serrano do Caurel, porque sabe unha cousa, esa tamén é porta de entrada á Ribeira Sacra, encima está máis cerca. Caurel está máis cerca da Ribeira Sacra que Piedrafita. Así que arreglen ustedes de Seoane a Folgoso. Mire, a Diputación vai por diante da Xunta. E eu asegurolle que fará antes o tramo de Piedrafita a Diputación que o tramo de Caurel a Xunta. Así que aplique o conto, fale co señor Feijóo e a ver se convencio para que faga ese tramo entre Folgoso e Seoane, que é moito máis necesario que o de Piedrafita, moito máis. Eu conozco os dous, conozco ben os dous tramos. Así que, fágame caso, eu tamén lle rogo a usted, devolvo-lle por pasiva o rogo. Os rogos non teñen réplica as preguntas, señora Castro. Ben, pasamos á primeira das preguntas, que tamén é do Grupo Provincial Popular, en relación cos orzamentos, que vai formular don Javier Castiñeira. Gracias, presidente. A ver se é tan extenso na resposta ás preguntas como é nos rogos. Parece que onte non quedou moi contento do pleno de Monforte, que o ten que vir falar ahora aquí. E a verdade é que, bueno, xa pasadas unhas horas costa escoitalo. Mire, ante o peche das instalacións que ven denunciando o Partido Popular náutico-fluviais dependentes da Diputación, como son as instalacións de augas mestas no Concello de Quiroga, cerradas. As instalacións deportivas recreativas de Portomarín, o Clube Náutico, no Concello de Portomarín, cerrados. A instalación do Clube Náutico de Belesar, presa, cerrados no Concello de Chantada. Cafetería do Embarcadoiro do Ponte de Sil, no Concello de Monforte. Este grupo pregunta: ten o Goberno provincial algún proxecto, plan ou previsión para a súa reapertura? E no caso de que teña algunha previsión para a reapertura, algo falou no seu día, nunha moción que trouxemos aquí a señora García, de que para o ano 2021 íbamos a ter nesa temporada. Esperemos que si. Cal é a súa situación de cada un deles de cara á súa posta en funcionamento? Moitas gracias, señor Castiñeira. Eu podía asegurar que do Pleno de Monforte quedei moi contento. E, ademais, podolle dicir que Dios los conserve. Siguen así. Señora Porto, delle resposta á pregunta do señor Castiñeira. Aínda que creo que o orden de preguntas era outro, pero non hai ningún problema para contestar. E si, o Goberno, dende logo, que ten diseñado unha planificación para a apertura destas instalacións que atende, primeiro, a regularización da situación de cada unha delas e, segundo, unha vez feita esa regularización de cada unha delas, que, por certo, o Partido Popular, o seu Partido Popular, puxo en marcha no seu día sin ningún tipo de autorización e nós, dende logo, queremos telas todas e cada unha delas dentro da norma. Como digo, a medida que estén incorporadas á normativa, irémolas poñendo en marcha. Non se preocupe, señor Castiñeiras, que as poñeremos en marcha. Moitas gracias, señora Porto. Sí, señor Castiñeira, sí. Repreguntar. Sí. En todo caso, entonces, pode confirmarnos si van a estar abertas no ano 2021 todas esas instalacións antes do inicio da campaña, para que non se perda unha campaña máis en todas esas localidades? Gracias, señora Porto. Fai vostede unha
afirmación errada, non se perdeu ninguna campaña en ningunha desas instalacións, nin moito menos. Localizacións, dixo vostede, perdoe. E repítolle a miña contestación. En canto estén adaptadas á norma, irémolas abrindo unha detrás doutra e sin ningún tipo de problema. Non vostedes abríronas sin ter en conta a normativa vixente. Moitas gracias. Gracias, señora Porto. De todas maneras, para a súa información, señor Castiñeira, creo que nun vídeo que vin vostede por aí que estaba recorrendo os clubs náuticos, en algún sitio facía algunha afirmación que non era correcta, porque hai algún que non é propiedade da Diputación, pero, bueno, en todo caso, infórmese vostede e despois xa, se quere comentámoslo. Despois lle digo se quere. Ahora, non é o caso. Ten vostede outra pregunta que tamén formula vostede, así que ten a palabra. Gracias. A segunda pregunta é a seguinte. Mediante email directamente dirixido á Presidencia da Diputación, tamén dado a coñecer a través dos medios de comunicación, este grupo solicitou a convocatoria dunha sesión de xunta de voceiros ou da Comisión de Economía, Recadación, Facenda Especial de Contas, para iniciar a tramitación dos orzamentos para o 2021. A través dese email trasladamos ao presidente a importancia de empezar a traballar de inmediato co resto de grupos políticos provinciais na elaboración de un presuposto para o vindeiro ano, de maneira que teña en conta as consecuencias da crise do COVID-19 e que se procure non deixar atrás ningún municipio, ningún colectivo e ningún veciño da provincia. Para ello solicitamos que, coa maior brevidade posible, convoque e se celebre dita reunión coa finalidade de crear e poñer en marcha unha mesa de traballo na que participen todos os grupos políticos da institución, e digo todos, ese é o ofrecemento do Partido Popular de cara á elaboración do orzamento 2021, co obxectivo de impulsar inversións e políticas consensuadas destinadas a facer fronte aos retos derivados especialmente da crise do COVID económica e social do COVID-19. Polo anterior exposto, este grupo pregunta: ten o Goberno provincial fixada algunha data ou determinada algunha previsión para o inicio da tramitación do orzamento para o ano 2021? E, de ser así, si ten pensado convocar ao Grupo Provincial do Partido Popular, que é o grupo maioritario, máis representativo de todos os lucenses, para aportar suxerencias para este presuposto e para consensuar inversións políticas destinadas a facer fronte aos retos derivados da crise económica e social provocada polo COVID-19. Está nas súas mãos ter un apoio unánime neste sentido, sempre cando deixe participar o Partido Popular. Moitas gracias, señor Castiñeira. Nadie vai prohibir que apoie, nadie vai prohibir, non se preocupe. En relación co primeiro email, creo que xa lle contestou a señora voceira, doña Pilar García Porto, así que eso se está respostado. E no que se refiere á pregunta que acaba de formular, vai a dar resposta a doña Mayra García. Así que doña Mayra ten a palabra. Moitas gracias. Moitas gracias. Pois indicarlle que dende o Grupo Provincial Socialista vamos a facer o mesmo que faga o presidente da Xunta de Galicia coas consultas precisamente a todos os grupos parlamentarios no que entende a aprobación do orzamento. Moitas gracias, señor Castiñeira. Non quere preguntar? Moi ben, pois damos por rematada a sesión. Moitas gracias a todos. Non é a mellor cousa que vou facer porque non queira. Sí. Venga, chao. Adiós, Vice. Yo estuve firmando toda la mañana, menudo estrés. Sí, dime. ¿Qué pasa, señor Poi? ¿Qué me dijo? ¿Eh? ¿Qué me dijo? No, era broma. Como estabas falando, non sei que de educación, non sei cuánto, que tal, dicía eu.